É unha honra darvos a benvida a esta primeira xornada de enfermidades neurodexerativas, un encontro multidisciplinar que reúne a profesionales da neuroloxía, da medicina de familia, da enfermaría, neuropsicoloxía, traballo social e, sobre todo, pacientes e familias. Actualmente están descritas máis de 100 enfermidades neurodegenerativas. Nesta xornada abordaránse 4 das máis prevalentes: demencias, esclerosis múltiple, ELA e Parkinson. Estas patoloxías representan un dos maiores retos para o noso sistema sanitario, xa que máis do 50% dos enfermos crónicos dependentes padecen unha delas. As enfermedades neurodegenerativas afectan non só a saúde e a calidade de vida das persoas que as padecen, sino tamén das súas familias e cuidadores. Por iso, precisan dunha atención integral, coordinada e sensible, que teña en conta tanto o aspecto clínico como o humano. Esta xornada é unha oportunidade para compartir experiencias e sumar esforzos. O noso compromiso é seguir avanzando, pensando sempre nas persoas, para que cada paso que demos se traduza nunha atención máis humana, máis próxima e máis xusta. As demencias son un conxunto de enfermidades neurodexenerativas caracterizadas pola perda progresiva das funcións cognitivas, como a memoria, a linguaxe, a orientación ou a capacidade de razoamento. Esa perda afecta de maneira significativa a autonomía da persoa. Non se trata dun proceso normal de envellecemento, senón dunha patoloxía que altera profundamente a vida diaria. As demencias afectan maioritariamente a persoas de idade avanzada e a enfermidade de Alzheimer é a forma máis frecuente. Con todo, tamén poden aparecer noutras etapas da vida e existen diferentes tipos, como a demencia vascular ou a demencia frontotemporal. Para os pacientes, padecer unha demencia significa enfrontarse a unha perda progresiva da independencia, a dificultades para manter relacións sociais e laborais e a cambios emocionais que repercuten tanto na súa calidade de vida como na das familias e persoas coidadoras. É un reto sanitario e social de primeira orde que require sensibilización, recursos asistenciais e apoio continuado. Con especialistas en neuroloxía, comezamos a afondar nas demencias. Para o centro. Damos a benvida a María José Moreno Carretero, é neuróloga da área sanitaria de Vigo ata hai moi pouco, que se xubilou moi merecidamente. Moitas grazas por vir. Muchas gracias a ustedes por invitarme a participar en esta jornada. Queremos aproveitar a túa experiencia. Sabemos que existen diferentes tipos de demencia, Alzheimer, vascular, frontotemporal. Como se poden diferenciar clínicamente entre eses distintos tipos de demencia e trasladarlle sobre todo á poboación a importancia de diferencialas? Bueno, efectivamente cada tipo de demencia se caracteriza por una clínica, ¿no? La más conocida por todos, porque es la más prevalente, es la más frecuente en la población, es la enfermedad de Alzheimer. Y la característica principal es la pérdida de memoria. Pero no podemos olvidar que también se puede presentar de forma atípica. Hay personas que empiezan con un Alzheimer con un trastorno del lenguaje o con un trastorno de la percepción visual, de reconocimiento de objetos, de poderse orientar en el espacio. Y luego, por ejemplo, está la demencia frontotemporal, donde se altera mucho lo que es la personalidad y lo que es la conducta, ¿no? La demencia, por ejemplo, por cuerpos de Levy acompaña algunos trastornos también con problemas motores, ¿no? Estas son características generales, pero no podemos olvidar que la demencia, o todas las demencias, todas las enfermedades que provocan este deterioro cognitivo progresivo, afectan a lo que es el cerebro. Entonces, en el cerebro radica nuestra capacidad de pensamiento, de razonamiento, de lenguaje, de cálculo, de memoria. Y todo eso se puede haber afectado. Entonces, mi mensaje a la población general sería que cuando una persona empieza con un deterioro mayor al esperado en el envejecimiento respecto a memoria, personalidad, conducta, incluso trastornos psiquiátricos, como pueden ser las alucinaciones, que son muy frecuentes en la demencia por cuerpos de Levy,
que acudan a su médico de cabecera para iniciar lo que es el proceso de diagnóstico y, en su caso, pues, encontrar cuál es la etiología y aplicar un tratamiento. Mencionas o médico de cabeceira, falemos da resposta que dá o sistema desa necesidade de unha atención holística aos pacientes, e tamén hai que pensar sempre nas súas familias ou nas persoas coidadoras. Cal pensa vostede que sería o mellor modelo organizativo para atender as demencias? Bueno, nosotros en Vigo empezamos a organizar todo este tema pues porque vimos, uno, que la población envejece y tiene más, la vida tiene más, digamos, tiempo de supervivencia, ¿no? Entonces son muy prevalentes a partir de los 65 años, el 10% de la población puede padecer un deterioro cognitivo a partir de los 65 años, y luego había unas cifras para mí espeluznantes, reconocidas socialmente, que es el 90% de los pacientes con demencia en fases iniciales estaban sin diagnosticar, y aproximadamente el 50% se diagnosticaban en fases muy avanzadas. Eso implicaba o implica todavía en muchos sitios mucha demanda sociosanitaria, mucha frecuentación hospitalaria y de consulta y muy poca atención. O sea, no hay ninguna enfermedad que por el hecho de no tener cura no se diagnostique y no se haga un plan terapéutico. Entonces nosotros intentamos organizar toda esa asistencia. Y el primer eslabón es el médico de familia, o el equipo, mejor dicho, de familia, porque para nosotros es muy importante trabajo social y enfermería. Está próximo a la familia, próximo al paciente, porque no hay que olvidar también que esta enfermedad, además de los pacientes, implica al entorno familiar, al entorno de cuidado, y entonces en familia, en primaria, es donde se inicia todo este estudio, ¿no? Se hace una serie, se explora al paciente, se hace una valoración clínica, los pacientes hay que verlo, hay que valorarlo, hay que explorarlo, y después de eso, pues pedir una analítica y una imagen, que suele ser un TAC, para descartar todo lo tratable, porque quiero también decir que aproximadamente entre un 3 y un 5% de las demencias puede pararse o curarse si modificamos una serie de cosas, ¿no? Entonces, una vez que se excluyen todas esas etiologías, nos deriva primaria a la unidad de demencia, donde junto con la enfermería y el facultativo se hace todo el proceso de atender al paciente, de verlo, explorarlo e intentar llegar a una etiología, ¿no? A veces los casos son más complejos y necesitamos pues, una valoración por psiquiatría, que tenemos mucha colaboración nosotros con psicogeriatría, o una valoración neuropsicológica o pruebas complementarias, ¿no? Resonancia, por ejemplo, o pruebas de medicina nuclear. Y actualmente que disponemos de biomarcadores para, sobre todo, la enfermedad de Alzheimer, pues realizar biomarcadores. Cuando nosotros terminamos el proceso diagnóstico, emitimos un informe. Enfermería ahí tiene una labor muy importante de apoyo al cuidador, de informar sobre la enfermedad, el pronóstico, se deriva siempre a trabajo social, a las asociaciones de familiares, y con toda esa información, tanto oral como escrita, que disponemos de folletos para apoyar tanto al paciente como a los cuidadores, se deriva a primaria. Y en primaria es quien hace el seguimiento. Todo esto lo hemos hecho porque hemos ido por todos los centros de salud, hemos hablado con ellos, se hizo un grupo de trabajo para hacer las vías de derivación, para hacer todos los protocolos, y entonces, bueno, hubo ese consenso. Si en primaria surge un problema que les resulta difícil solucionarlo, o hay una evolución que no es la esperada del paciente, ellos se ponen en contacto con nosotros mediante e-interconsulta, que la hacemos a diario, o incluso en los casos urgentes tenemos lo clásico de toda la vida, que es el teléfono, ¿no? Y que se usa para casos así importantes. Entonces nosotros valoramos, si vemos que simplemente podemos, no sé, un cambio de prescripción de una medicación, podemos hacerlo telemáticamente, evitamos que el paciente tenga que pedir cita, que el cuidador tenga que pedir permiso en el trabajo, que tengan que desplazarse y demás, sino que el paciente sigue en su entorno. ¿Que es necesario que vuelvan? Pues nada, se les da una nueva cita de revisión y atendemos así al paciente. Esto es un poco la línea general como hemos organizado esto, ¿no? Esta atención sanitaria.
Esto nos ha obligado, lógicamente, a tener muchísima relación con psiquiatría, en concreto con la doctora Águeda Rojo de psicogeriatría, con neuropsicología también, que depende en el hospital de psiquiatría, pero trabaja con nosotros, luego con laboratorio por todos los biomarcadores que disponemos actualmente, con radiología y con medicina nuclear. O sea, el mensaje es que es una enfermedad muy compleja, pues desde trabajo social, enfermería, facultativo, otras especialidades, y que hay que ponerse de acuerdo, hay que trabajar en equipo para intentar diagnosticar al paciente, saber qué etiología está provocando ese deterioro cognitivo y aplicar un plan terapéutico adecuado a la etiología de la enfermedad y al proceso evolutivo. No es lo mismo un paciente que empieza en un estadio muy inicial que un paciente ya que está, por ejemplo, pues muy avanzado, y acompañarlo dentro del sistema sanitario a lo largo de todo el proceso, ubicándolo en el dispositivo más adecuado según las características del paciente, ¿no? Y siempre eso, hay que contar con trabajo social por todas las repercusiones sociales, económicas y legales que implica esta enfermedad, y con las asociaciones de familiares que hacen una labor estupenda como apoyo a la familia, y todo lo que son las terapias no farmacológicas que desgraciadamente dentro del sistema sanitario no podemos aplicar. Y ese ha sido más o menos nuestro modelo, un modelo sencillo, no tiene muchas pretensiones. Un cambio de modelo que seguro que deu moito traballo poñelo en marcha e que supón pois moitos beneficios para os pacientes ese cambio do proceso. Queremos preguntarche, María José, pola experiencia, xa que mencionábamos a túa xubilación e que tes precisamente esa bagaxe de liderar este cambio na atención ás demencias. Que legado lle queres deixar aos profesionais da sanidade que continúan? Bueno, nosotros pusimos una pequeña semilla, ¿no? Entonces, que uno no olviden a los pacientes y a los familiares, y digo esto porque como ahora se avecina una revolución en el mundo de las demencias con todo lo que son ya los biomarcadores y los nuevos tratamientos monoclonales que se va a disponer para el Alzheimer, pues que no olviden que hay muchos tipos de demencia que todavía no tienen biomarcadores, que todavía no tienen tratamiento, y luego recordar que solamente casi un 10%, si llega, de los pacientes con Alzheimer van a ser candidatos a las nuevas terapias, ¿no? Entonces, que no hay que olvidar a los pacientes ni a las familias. No podemos discriminar y focalizarnos solamente en estos pacientes que van a disponer de unos tratamientos, sino que hay que seguir diagnosticando, haciendo un plan terapéutico, farmacológico, no farmacológico, y de acompañamiento y de apoyo para todos los pacientes afectados con esta enfermedad. Pois, María José Moreno, moitísimas grazas por trasladarnos esa sabiduría acumulada dos anos. Imos afondar moito máis nas demencias porque contamos tamén con José Manuel Aldrei, neurólogo na área sanitaria de Santiago, e falemos da investigación, que xa nos avanzaba moito do que está por vir María José. Está a avanzar moi rápido a investigación. Queríamos que nos falase de avances terapéuticos recentes que considere que están a cambiar este pronóstico das demencias, impacto real de novos tratamentos, biomarcadores que mencionábamos aquí tamén, e a neuroimaxe. Sí. Bueno, no comezo xa deste século empezouse a desenvolver unha serie de ferramentas diagnósticas que precisaron de tempo de descubrimento, digamos así, e de afinación nos seus resultados, que permitiron, alá por 2011, elaborar uns novos criterios diagnósticos, basicamente para a enfermedade de Alzheimer, que é a demencia máis frecuente, a máis coñecida, e é a que, en principio, deberíamos abordar en primeiro lugar pola súa relevancia en canto ao número de persoas afectadas. Con estos novos criterios, que superaban uns de 1984, moito tempo antes, xa era posible, ou vislumbrábamos como posible, facer un diagnóstico de maior precisión e maior precocidade nos pacientes que podían estar padecendo unha enfermedade de Alzheimer, cara á súa detección e cara ao seu manexo inicial o máis precozmente posible.
E así se foi establecendo nos anos seguintes ata chegar ao momento actual. Entón, actualmente dispoñemos de ferramentas que nos permiten chegar a un diagnóstico precoz e de certeza elevada en casos relativamente iniciais, e entendemos que canto máis inicialmente, máis precozmente podamos facer ese diagnóstico, máis campo teremos para poder actuar sobre a enfermidade. E estes son os chamados biomarcadores. En xeral son proteínas que podemos determinar con un análisis. Inicialmente necesitábamos buscar esas proteínas que eran reflexo da actividade que se estaba desenvolvendo no cerebro para acabar xenerando a enfermidade. E eses primeiros biomarcadores tivemos que ilos buscar ao líquido cefalorraquídeo, que é un líquido que rodea o cerebro e a médula espinal e ao que accedemos mediante unha punción lumbar. Isto, evidentemente, incorpora un elemento de intervencionismo que sempre quixemos superar para poder facilitar o diagnóstico, facer a proba máis breve, menos agresiva, digamos así. E, últimamente, estánse xa dando pasos moi importantes para a determinación destas mesmas proteínas mediante plataformas de análise que permiten unha precisión maior en líquidos que non sean o líquido cefalorraquídeo e, por tanto, estánse aplicando para determinar estes biomarcadores en sangue. Actualmente pódense realizar estes biomarcadores en sangue. A xente recibe moita información sobre isto na prensa multitudinaria e a interpretación é complexa destas probas e destas... En realidade, hoxe, as determinacións en sangre sirven única e exclusivamente para sentar unha sospeita máis fundada que a propia clínica nos pode aportar e teñen que ser o primeiro paso para abrir a posibilidade de empregar outras técnicas máis complexas de diagnóstico, entre as cales sigue estando a punción lumbar para a determinación destes biomarcadores en combinación en ese líquido que está máis íntimamente ligado ao sistema nervioso, ao cerebro, neste caso. Desenvolveronse tamén outros biomarcadores non proteicos, non determinables en líquidos, en análisis, sino biomarcadores de imaxen. Hai novas técnicas que se poden aplicar mediante resonancia magnética avanzada que permiten maior precisión nos diagnósticos do que permitía a resonancia que ata agora da que se viña dispoñendo para empregar como ferramenta de diagnóstico. E se está procedendo tamén neste momento, e xa dende hai uns anos, ao desenvolvemento de técnicas de imaxen funcional. A resonancia, como imaxen estructural, danos información de en que situación se pode atopar o cerebro nun momento concreto e determinado, en canto ás súas características de involución ou de afectación por outras enfermedades. Pero estas outras técnicas de imaxen funcional permítennos distinguir como é ou coñecer íntimamente como é a función cerebral, como é a actividade metabólica dese cerebro que estamos examinando ou que estamos estudiando e permítenos descubrir se hai áreas de baixa actividade ou áreas inactivas ou, polo contrario, se a actividade que se desenvolve no cerebro é normal, e isto danos moito pé para establecer a existencia ou non deste tipo de enfermidades. Un paso máis en estas probas funcionais é a determinación específica de marcadores semellantes aos que se poden obter mediante análisis por punción lumbar. Hai probas de imaxen funcional que xa nos permiten detectar depositada a proteína anómala que se acumula e constituye un dos primeiros pasos no desenvolvemento da enfermidade. Hai unha técnica adicional, tamén funcional, que nos permite detectar proteínas de aparición
un pouquiño máis tardía e que indican que xa se está producindo dano, ademais desa acumulación inicial da proteína anómala do betamiloide. E con todas estas ferramentas podemos chegar hoxe en día, e en breve isto farase con facilidade na práctica asistencial, pode chegarse a identificar con claridade pacientes que están padecendo determinada patoloxía cerebral e, ademais, estratificalos e caracterizalos en que fase concreta se atopan de evolución da enfermidade, e isto ten moita trascendencia para desenvolver ou aplicar tratamentos que nunha fase de evolución poden non ser eficaces e si selo en outra fase. Por tanto, isto abre a porta e abriuna xa ao desenvolvemento de tratamentos xa máis específicos, no caso da enfermidade de Alzheimer, como falo, que son estas medicacións dirixidas especificamente a eliminar o depósito cerebral desta proteína e que precisan destas probas novas que temos tanto para identificar o paciente que se pode beneficiar deste tipo de tratamentos como para identificar aqueles pacientes que polas súas características observadas nestas probas e nestes biomarcadores podemos presumir que teñen un risco maior de desenvolver algún tipo de efecto secundario, algunha complicación derivada destos tratamentos que non son inocuos, teñen un risco controlado e precisamente para ese control é necesario dispoñer deste tipo de probas que nos axuden a definir cal é o momento de iniciar o tratamento e que paciente é adecuado por cuestións de evolución e seguridade para poder aplicar un tratamento concreto. Serían eses ou hai máis cambios na práctica clínica dese diagnóstico precoz e de detectar a enfermidade cada vez en idades máis temperás? É certo que se temos a posibilidade de detectar máis precozmente a enfermidade, atoparémonos inicialmente con casos que son máis complexos, máis difíciles de diagnosticar. Hai un punto común na evolución de todas estas enfermidades entre a normalidade e a enfermidade, e aí é moitas veces cando temos que comezar con este proceso diagnóstico. Entón é moi difícil saber se os primeiros despistes que pode cometer unha persoa se poden englobar dentro do que coñecemos como a involución ou a evolución normal do cerebro que cumple anos. E existe ese punto común. As persoas que teñen algunhas dificultades en algún dominio cognitivo, como a memoria, por exemplo, esa alteración pode responder a múltiples causas, moitas delas non teñen que ver con enfermedades neurodexenerativas, pero as enfermedades neurodexenerativas teñen un comenzo común en esos síntomas iniciais sutís e convén detectar eso canto antes e non ter que esperar e ver se a persoa se mantén estable e, por tanto, debe ser un componente da evolución normal do envellecemento nesa persona ou se esa persona empeora progresivamente e iso está correspondendo a unha enfermedade neurodexenerativa. A primeira complexidade nace aquí. Hai máis complexidades que se incrementaron co diagnóstico precoz e é que o diagnóstico precoz permite detectar a enfermidade en persoas moi xóvenes. Se antes había que esperar varios anos para ter o convencimento de que se estaba producindo esta enfermidade, hoxe podemos abordar xa esa enfermidade no comenzo, co cal a idade de diagnóstico anticípase. E anticípase moitas veces por baixo dos 65 anos e a veces entre os 50 e os 60 anos. E este paciente é diferente, esta persoa é diferente da persoa que comeza con unha enfermedade deste tipo nos 75, 80, 85 anos. E é diferente porque o seu contexto social, laboral e familiar é diferente. Moitos teñen fillos a cargo ou teñen seguros, hipotecas, teñen unha actividade laboral. Isto incorpora un sentimento de premura no diagnóstico e de necesidade de axustar moi ben a certeza de ese diagnóstico para poder transmitir unha noticia deste calibre que vai a influir, sen dúbida, en todos estes aspectos complexos
da vida das persoas menores de 65 anos. Un diagnóstico precoz require que activemos todas estas vías e todas estas ferramentas de forma moito máis habitual na asistencia diaria e que empreguemos biomarcadores con moita máis frecuencia e en maior proporción nos pacientes, que empreguemos técnicas de radioloxía e técnicas de imaxe funcional, como comentaba antes, con moita máis frecuencia en este grupo de pacientes. E iso require levar a cabo estas técnicas, require máis tempo dedicado, hai que profundizar máis no estudio neuropsicolóxico das persoas que comenzan con algunha alteración, e isto tradúcese en tempo para poder facer puncións lumbares, tempo para poder profundizar no estudio neuropsicolóxico, tradúcese en gasto en probas complementarias, o tempo tamén dos profesionais que levan a cabo esas probas complementarias. Todos estes cambios complican a asistencia diaria e a abordaxe do problema dende o punto de vista da sanidade global. Incorporan gastos, incorporan necesidade de máis personal, necesidades de máis organización, elaboración de protocolos claros para identificar e interpretar os resultados dos biomarcadores, incorpora a necesidade de desenvolver consultas especializadas ou unidades de demencia estructuradas, integradas e organizadas de maneira que podan levar a cabo este traballo de forma máis eficaz e máis útil, de forma óptima. Fai que dependamos ou necesitemos hospitais de día con maior volumen para poder tratar a estes pacientes, fai que teñamos que depender das probas de neuroimaxen con moita máis intensidade, non só para identificar a enfermidade, para seleccionar o paciente, sino tamén para o seguimento dos pacientes que vayan a entrar en tratamento polas posibles complicacións que poden ter e que hai que monitorizar e detectar de forma preferible antes de que sexan complicacións máis serias ou máis difíciles de tratar. Brevemente quería preguntarlle tamén pola prevención. Falamos do tratamento e como se pode previr ou que hábitos de vida se poderían tomar para previr as demencias. Estos tratamentos modificadores de enfermidade dos que falamos, como xa se comentou, non son aplicables á totalidade dos pacientes, porque non se benefician de eles ou porque son moi arriscados neles. Os pacientes que non teñen acceso a este tipo de tratamentos necesitan ser tratados de todas formas e necesitan correxir factores como os pacientes que vayan a ser tratados tamén, necesitan correxir factores que poden influir negativamente sobre a aparición, o agravamento, o desenvolvemento dunha demencia, enfermedade de Alzheimer ou de outro tipo. Sempre comentamos que ter unhos hábitos de vida saudables permiten retrasar, no caso de que se vai a padecer, a aparición deste tipo de enfermedades. E entre os factores e as modificacións de hábito de vida que se recomendan e que deben comezar antes da vellez, moitos deles na infancia xa, en forma de educación, pero desde logo os outros en edades medianas da vida e non esperar as edades de debut ou de aparición destas enfermedades, pois entre estes factores están a dieta, que convén que sexa saudable no sentido en que todos entendemos que é unha dieta saudable, fálase como exemplo e prototipo exponse a dieta mediterránea, que é unha dieta cardiosaludable e todo o que é cardiosaludable é cerebro saludable tamén. A dieta é importante, entón, é importante correxir factores de risco, o que coñecemos como factores de risco vascular, que incrementan a incidencia e a prevalencia de enfermedades que afectan o riego cerebral, entre eles está a tensión arterial, o colesterol, que é un tema de debate e de comentario habitual entre a poboación, e está tamén a diabetes e os niveles de azúcar en sangue, e
Todos estes factores agrávanse se existe sobrepeso, co cal un control non absolutamente estricto, pero sí recomendable e favorable do peso corporal e da cantidad de grasa que acumulamos é desexable para que todo isto vaya mellor. Podemos engadir, en canto a hábitos, o hábito da estimulación cognitiva, é dicir, manternos nun ambiente activo para o noso cerebro, activo e estimulado, pois mediante lecturas, proxectos de maior ou menor complexidade, a asistencia a espectáculos, é un factor moi importante a socialización, que se consegue moitas veces en algunhas destas actividades que tamén incorporan unha estimulación cerebral e por si mesma a socialización é un estímulo. E as políticas sociais teñen tamén un papel moi importante porque na medida en que diminuamos os niveis de pobreza ou os niveis de aillamento social estaremos contribuindo tamén a que estas enfermidades se presenten con menor frecuencia ou fagan máis tarde, permitindo diagnósticos máis precoces e intervencións máis favorables en un tempo no que poden rendir os tratamentos un efecto máis beneficioso. Grazas, doctor Aldrei, tamén pola súa experiencia hoxe nesta xornada. Moitas gracias a vos. Falamos do diagnóstico precoce, para iso son fundamentais os equipos de atención primaria. En primeiro lugar, saudamos a Rosendo Bugarín, médico de familia no Centro de Saúde de Monforte. Grazas por estar connosco, Rosendo. Grazas a vos pola invitación. E dinos, como se detectan eses primeiros síntomas de demencia, de deterioro cognitivo nunha consulta de atención primaria? Bueno, o habitual é que veñan a consulta, o habitual é que veñan acompañados, é raro que veñan sós con este tipo de síntomas, non? Xa sexa pola parella ou incluso por unha filla, máis frecuentemente muller que home, non? O que manifestan son queixas de tipo cognitivo, esqueces de situacións recentes, incluso ás veces desorientacións na rúa, esporádicas, ou dificultades para manexar os fármacos que toman ou para xestionar os cartos. Mais raramente é un reto para nós, veñen por alteracións conductuais, moitas veces non os relacionamos, non? Pois, alteracións do humor, apatía ou incluso agresividade. Claro, isto probablemente dificulte, retrase máis o diagnóstico. Hai motivos de retraso de non facer un diagnóstico temperá, pois poden ser múltiples, algúns poden ser atribuídos ao propio paciente ou ao entorno, e outros ao propio sistema, tanto a atención primaria como a atención hospitalaria. Dentro do entorno paciente, pois a maior parte das veces son debidos a que non se lle dá importancia aos cambios, atribúense pois a cousas de idade, entón non se consultan, ou incluso aínda hai certa estigmatización, non? E sobre todo no ámbito laboral, ás veces os despistes no ámbito laboral pois tendese a, digamos, a ocultalos polas repercusións que podan ter neste sentido. Despois tamén é certo que cada vez vivimos unha sociedade cada vez con máis soidade non desexada, e, polo tanto, hai xente que non ten informadores clave, e, polo tanto, non é doado detectar, non hai quen detecte estes despistes, non?
Dentro dos atribuibles a nós, pois, en concreto, pois, por exemplo, a atención primaria, pois, desde logo o máis frecuente, o que se manifesta que está descrito, pois, é a falta de tempo. Evidentemente, explorar a exploración do estado cognitivo requere moito tempo, non é unha cuestión dunha consulta, sino que, e iso, pois, nestes momentos en atención primaria non nos sobra. Tamén é certo, se non o digo, pois estaría faltando a verdade, que hai profesionais que aínda, o que se chama unha especie de negacionismo, nihilismo terapéutico, non? Dado que é unha enfermidade crónica e inexorablemente progresiva e que os medicamentos ata agora teñen unha eficacia pois limitada e incluso ás veces nula, pois non a consideran prioritaria de cara e dedicanse pois a outras cousas e iso pois se deixa a un lado, non? E, por suposto, dentro do sistema pois tamén está ás veces os retrasos, as dificultades que temos para acceder ao segundo nivel, o nivel especializado, o nivel hospitalario, non? Incluso, ás veces, non só para os retrasos co neurólogo, por exemplo, sino tamén incluso para probas complementarias. Aínda hai profesionais, centros de saúde, médicos de familia que non teñen acceso a probas de neuroimaxe. Nesa transición do paciente, cando se produce esa transición da primaria ao hospitalaria, como se garante unha boa continuidade asistencial para os pacientes? Bueno, eu diría que todo o que fomente, todo o que estimule a relación entre profesionais de atención primaria e atención hospitalaria, digamos, millora esa transición. Esta reunión, de alguna maneira, aínda que non sexa tangible, sin dúbida mellorará a nosa relación, porque estamos xuntos, falamos, intercambiamos impresións, non? Os proxectos de asistencia integral, os PAI, para enfermedades crónicas prevalentes, que se están poñendo en marcha xa desde hai anos, e xa hai algúns que están en marcha, e tamén está dentro deles as demencias. Bueno, como non podería ser de outra maneira, dentro dos seus obxectivos principais incluen optimizar a relación entre atención primaria e hospitalaria. E, dende logo, son unha ferramenta, a mí me parecen estupenda para mellorar esa transición. E, por suposto, as novas tecnoloxías tamén, nese sentido, han mellorado moitísimo, non? Pois hai consultas virtuais, incluso cada vez é máis doado pois as chamadas telefónicas, se fixo referencia a elas. A veces non é necesario trasladar o paciente ao hospital, simplemente falar con unha chamada telefónica pois a neurólogo ou a cualquier outro especialista nos pode servir unha axuda inestimable. No futuro, que xa está aí, o Janus 5, que xa prevé as videochamadas, pois penso que poderemos facer videochamadas, pois, por exemplo, con neuroloxía ou con calquera outra especialidade no que este pois, o paciente na súa consulta, o neurólogo na súa, e o paciente na consulta do médico de familia ou da enfermeira de enfermería familiar, e poder, entre os tres, pois, chegar pois, a un acordo terapéutico, unha estrategia terapéutica. Con enfermería falaremos moito do seguimento, e quero preguntarlle tamén a vostede, unha vez que hai un diagnóstico, cal é o papel do médico de familia no seguimento? Bueno, o seguimento dun paciente con demencia é moi complexo, non é doado, é multidimensional, pero xa só no aspecto do seguimento farmacolóxico xa é complicado, por múltiples motivos. O primeiro é que, os fármacos antidemencia, aínda que son seguros, en algúns casos, aínda que excepcionais, teñen potencias efectos adversos complicados, por lo tanto, hai que monitorizalos, nese sentido. Por outra banda, tamén teñen interaccións con outros fármacos que tamén se manexan na demencia, como poden ser os neurolépticos, non? Por lo tanto, tamén complica a situación. Ademais, xa falaba, en algúns casos apenas son efectivos, por lo tanto, isto tamén hai que telo en conta. Requiere moitísimas habilidades de comunicación coa familia, sobre todo, a posibilidade dunha de prescripción, en os casos que co tempo non se observa un beneficio clínico ou cognitivo, non?
Por outra banda, outro dos grandes retos que temos os médicos de familia a medida que avanza a enfermidade son as alteracións do comportamento. No noso medio é moi prevalente a utilización de neurolépticos, de antipsicóticos, que tamén teñen os seus potenciais problemas, e moi serios, de efectos anticolinérgicos, caídas, aumentan as caídas, fracturas, e xa vimos as interaccións e incluso hasta accidentes cerebrovasculares que ten que telos en conta. Xa se comentou, xa se fixo referencia ás comorbilidades. Unha persona non ten exclusivamente unha demencia, sino que ten outros problemas de saúde. E dentro deses problemas de saúde, os factores de risco cardiovascular, diabetes, hipertensión arterial, hipercolesterolemia, exceso de peso, tabaquismo, pois tamén inciden en un peor pronóstico do problema cognitivo e, polo tanto, tamén hai que telos en conta. As alteracións do comportamento, xa as vimos, e se asocia moitas veces, xa se falaron delas, a depresión, cuadros ansiosos. En definitiva, que durante todo o proceso é fundamental ter interaccións áxiles e fluidas, e non só cos neurólogos, sino tamén con outras especialidades hospitalarias, como pode ser a psiquiatría, a medicina interna, xeriatría ou incluso endocrinólogos. Grazas, doutor Bugarín, pola súa experiencia. Imos falar con outra das protagonistas dos equipos de familia, dos equipos dun centro de saúde, desde enfermería, Yolanda Ares, enfermeira do Centro de Saúde de Fingoi, na cidade de Lugo. Grazas por acompañarnos tamén. Gracias a vos por invitarme. Imos falar dese seguimento dunha patoloxía que se alonga no tempo e que require moitos coidados. Que papel ten a enfermería, tanto pro paciente como para tamén as persoas coidadoras que o acompañan para esa orientación que precisan? Pois a enfermería de familia ten un papel fundamental na patoloxía da demencia, xa que, como dis, non é unha patoloxía que afecte só ao paciente, senón que se ve moi afectado ao seu entorno, a súa familia e os seus coidadores. Deberíamos enfocar a enfermidade da demencia desde un rol multidisciplinar. Aquí a enfermeira de familia sería unha peza clave á hora de aplicar coidados directos ao paciente, educar a familia e a coidadores e coordinar intervencións con outros profesionales. Son as profesionales sanitarias que máis coñecen o entorno tanto social como familiar do paciente, os recursos comunitarios que existen e as redes de coidadores. A enfermeira de familia sería un pilar fundamental para o apoio integral a familiares e coidadores e farían ás veces de educadoras e xestoras facendo unha evaluación continua do estado do paciente para así planificar coidados individualizados para cada caso en particular. Tamén é moi importante que se teñan en conta os síntomas conductuales e físicos e son o pilar fundamental para o coidador, do que se intenta mirar antes de que cheguen a sobrepasarse e a sobrecargarse. Sendo así, inicialmente, o que intentamos é facer unha evaluación integral dos síntomas dos signos e síntomas dos pacientes para detectar se hai algún indicio e derivalo ao especialista adecuado para un diagnóstico precoz, que é o que xa falamos, o que máis nos dificulta. Unha vez xa instaurada e detectada a patoloxía, faríamos a monitorización, seguimento e evolución. Seríamos as responsables tamén de informar os familiares e coidadores dos recursos sociales e comunitarios que hai no seu redor e anticiparíamonos na planificación dun futuro evolutivo da patoloxía, tendo en conta a vontade do paciente. Hai que expresarse con asertividade, tanto ca familia como co paciente, mostrarles
máis ou menos onde irá desencadeando esta patoloxía e respetar sempre como quere el vivir este final do proceso. Como intervencións clave, eu poñería o mantemento de rutinas, o establecemento de rutinas, a xestión da medicación e de síntomas como a agitación e a ansiedade, a seguridade, manter unha prevención de caídas e de lesións de lesións derivadas da dependencia, perdón. Apoio emocional, o coidador, eso sería o fundamental. Falanos pensando nunha consulta individual e en comunidade. A enfermería como pode axudar especialmente tamén os coidadores que moitas veces adolecen de esgotamento? Pois nos centros de saúde o que suelen facer son actividades comunitarias donde se crean redes de apoio social. Tamén se ofrece formación para o manexo do estrés e promover o autocuidado con exercicio, alimentación, descanso. Facilítase o acceso aos recursos que hai. Todo isto monitorizámolo con un test que é o test de Zarit, que é un test de 22 preguntas autoformulado, donde valoramos a fatiga do coidador, a sobrecarga e o estrés. Dependendo do nivel da puntuación que nos dea e do nivel de sobrecarga, enfocaremos as actividades e as intervencións de enfermería hacia un camiño ou outro. Tamén se suelen ofertar actividades grupais de talleres de cuidadores para apoio e conexión con outros coidadores que estén na súa mesma situación. Danse pautas para delegar, xestionar o tempo libre e poñer límites, que é moi importante. Eles sobrecárganse porque non saben delegar. Despois tamén hai formacións en entrenamento de habilidades. Non nos podemos olvidar que hai evidencia científica na que intervencións non farmacolóxicas melloran moito a calidade de vida do paciente ao seu entorno. Falamos de pacientes nos que o deterioro avanzará co paso do tempo e nalgún momento chegarán a ser dependentes. Como pode a enfermería desenvolver os coidados que precisan estes pacientes? Pois a enfermería xestiona a dependencia fomentando principalmente a autonomía na maior medida posible. A prevención de complicacións mediante a vixilancia e cuidados preventivos. O Sergas está a desenrolar un programa que se chama o programa Ariadna. É un programa de pacientes crónicos de alta complexidade. Trátase dunha atención personalizada liderado por enfermería que se desenrola sobre todo en atención primaria. Sería un enfoque, pasar dun enfoque reactivo, vou ao domicilio cando o paciente mo solicita, a un enfoque proactivo. Vou antes de que el mo solicite, antes de que el o precise. Entonces, para identificar estes pacientes serían polo medio da estratificación. Para eso utilizaríamos utilízase a morbilidade e a utilización de recursos. En a pirámide, no Janus 5 que comentamos, xa aparece a pirámide, serían os do estrato 3. Colleríamos os pacientes e faríanselles un plan de seguimento individualizado e con eso un seguimento pactado coa familia, unha reevaluación cada 6 meses, máis ou menos, e adaptaríamos ás necesidades que vai surdindo en cada etapa. O que se plantexa é non estar en todas as etapas e non esperar a que eles nos reclamen a nós. Pois grazas, Yolanda Ares, tamén pola túa experiencia dende a primaria e despois de pasar polos dous niveis asistenciais queremos tamén contar co papel dos coidadores, poñer en primeira persoa pois esa abordaxe das demencias despois dese xoque emocional do primeiro momento enfrontarse o diagnóstico e posteriormente o desgaste que provoca a enfermidade. Como coidador contamos co presidente da Federación de
Asociacións Galegas de Familiares de Enfermos de Alzheimer e outras demencias, e Fagal, César Bugallo, grazas tamén por acompañarnos. Moitas gracias por invitarme. Queremos escoitar que nos digas ti que tipo de apoios considera que son os máis necesarios para axudar a familia, aos coidadores, a xestionar toda esta situación no día a día cun paciente con demencia. Bueno, pois as necesidades son moi variadas, non? Porque cada caso ten a súa problemática, ten a súa propia evolución, ten a súa propia realidade personal, realidade familiar, realidade social. Entonces, cada persoa diagnosticada ten unhas necesidades diferentes, non? Pero así, en conxunto, non? Nos desde a Federación Alzheimer Galicia, o que vimos reivindicando desde fai moitísimo tempo, é a necesidade, e non só a necesidade, senón o dereito, non? A obter un diagnóstico precoz canto antes e un diagnóstico certeiro, non? A persoa ten que saber canto antes posible cal é a enfermidade que lle está provocando esa sintomatoloxía e, polo tanto, ten dereito a ser informada de como vai a evolucionar previsiblemente esa enfermidade e con eso tamén a persoa poderá reaxustar a súa vida, non? E programar a vida que lle quede por diante. Antes, bueno, pois, cando che daban un diagnóstico de Alzheimer, moitas persoas, bueno, pois pensaban que xa lle estaban dando unha sentencia de morte. Hoxe en día, podemos dicir que gracias a un diagnóstico precoz, eso non é así. A persoa, ainda si recibe o tratamento axeitado, a estimulación axeitada, pois ainda ten unha vida moi autónoma durante bastante tempo por diante, non? Entonces, eso é onde temos que nos incidir. Eso é fundamental para nós, non? Pero despois tamén é certo que solicitamos máis cousas, non? Desde a prevención, non? Con programas de prevención como estimulación cognitiva, non? Xa a primer nivel para fortalecer eses factores protectores, non? Para evitar ou retrasar o máximo posible a aparición dos primeiros síntomas. Pero despois tamén, unha vez que a persoa, non, pois, xa entra no sistema sanitario, pois sí que pedimos unha maior colaboración entre as diferentes áreas implicadas, non? Como neuroloxía, psiquiatría, xeriatría, medicina familiar, enfermería e traballo social, non? Eso é moi importante porque a veces nos dá a sensación de que cada un traballa un pouco na súa parcela, non? En vez de facer unha auténtica coordinación sanitaria, e digo máis, o que sería necesario era unha coordinación sociosanitaria, é dicir, tamén poñendo como axentes activos en esta problemática tamén os servicios sociales, non? Tamén é certo que reclamamos un maior acceso a estes profesionales. Porque nos sabemos, somos conscientes, non? De que hai listas de agarda, hai saturación laboral, eso non cabe dúda, non? Pero nós o noso papel é reivindicar sempre as necesidades do noso colectivo, non? Por qué? Porque esta é unha enfermidade, ou, como se comentou, non é só o Alzheimer, hai máis enfermidades que provocan demencia, non? Que teñen diferentes tipos de evolución. Entonces, nos podemos encontrar con necesidades sobrevidas en calquer momento, como problemas conductuais, que hai que saber como actuar con eles, axustes na medicación, por exemplo. Entonces, eso non se pode esperar 2 semanas, 3 semanas, 4 semanas, o que o sistema determine que para poder dar solución a esta a necesidade sobrevida, non? Pero despois tamén temos outro... Bueno, isto dá para bastante, non? Nos casos, por exemplo, das persoas que viven soas, non? E son diagnosticadas, e van para a súa casa, quen mira por esas persoas, non? Pois eso tamén é un problema
moi importante, non? Por iso nós tamén reivindicamos a figura do acompañante, a creación dunha figura dun acompañante que sería unha persoa, non? Que unha vez que unha persoa recibe un diagnóstico de demencia, pois esa persoa que o acompañe durante ou supervise, por decirlo así, durante o primer ano, non? O primer ano do diagnóstico, para ver como esa persoa se vai adaptando, porque a veces tamén hai unha negación, que é o proceso, non? Como un duelo. Ao principio danche un diagnóstico, ou depende como asimiles, pero hai persoas que negan a situación ou intentan facer vida normal cando realmente xa non é posible, non? Por outro lado, tamén reivindicamos, como dixemos, o da prevención, porque si retrasamos a aparición da enfermedad, polo tanto, a persoa vai ser autónoma durante moito máis tempo, e polo tanto, vai precisar da institucionalización moito máis tarde. Iso tamén significa, a parte de dignificar a persoa, non? De que é unha persoa autónoma e non é tan dependiente durante máis tempo, pois tamén é un aforro para a administración, non? Pero despois tampouco nos podemos olvidar da outra parte, que son os cuidadores, non? Os cuidadores, os familiares. Sabemos que un diagnóstico de demencia produce unha reestructuración completa do núcleo familiar. Esa persoa pasa a ser o centro da familia. E todo xira en torno a sí, porque é unha enfermidade, como sabemos, que polas súas características, onde a persoa perde, sobre todo, capacidade non só funcional, sino cognitiva, de capacidade de razonamento, capacidade de planificación, as funcións executivas, que chaman. Pois perde autonomía. Entonces, esa persoa ten que estar supervisada 24/7 a semana. É dicir, o cuidador moitas veces ten que renunciar á súa propia vida para poder dedicarla ao seu familiar. E non só eso, a veces a persoa non sabe como enfrentarse a esa enfermedade. Por iso é tan importante a educación e a formación dos cuidadores. É dicir, informar o cuidador en que consiste esa enfermidade, que síntomas presenta o seu familiar. Entonces, claro, se unha persoa che está repetindo seguido varias veces o mesmo, o cuidador ten que saber que non o está facendo para fastidiar, senón que é un síntoma da propia enfermedade. Entonces hai que saber un pouco como sobrelevar, ou cando ten unha agitación conductual, tamén como sobrelevalo, porque a veces nos encontramos que os propios cuidadores son usuarios dos servicios sanitarios, incluso máis que os propios enfermos, por ansiedade, por depresión, o síndrome de burnout, ese tan coñecido, non? Entonces, non sei, o que reivindicamos un pouco tamén é iso, que actuar de forma precoz sobre nos enfermos, pero tamén actuar cas familias o antes posible, ca súa formación e tamén cun apoio, non? Unha persoa non pode sacrificar a súa vida o mellor durante moitísimos anos, vida laboral, familiar, porque cada un ten o seu proxecto, non? Ten as súas ilusións tamén e quere vivir a súa vida. Entonces, sí, a veces hai un debate entre a responsabilidade e o afecto que lle tes a esa persoa e tamén o afecto que lle tes ao teu desarrollo persoal. Pero, bueno, quedamos con esas necesidades, con esas melloras e coas prioridades que marcas. Ademais, que é importante saber da outra parte as necesidades e esa resposta que hai que darlles para mellorar a calidade de vida dos pacientes e dos seus familiares. E, ademais de anotar o sistema esas peticións, César, queríamos preguntarche tamén se ao outro lado da pantalla nos está a escoitar unha persoa que lle acaban de diagnosticar demencia ou un familiar, que quererías que escoitase? Pois o primeiro dicirles que non están sós.
Nos en Galicia contamos con 15 asociacións que están repartidas, chegan ao 80% máis ou menos do territorio de toda Galicia. Conformamos unha rede, unha familia realmente, unha rede de familias e de cuidadores que en algún momento se encontraron nesa propia situación, non? Eu animos sempre que vayan e que acudan a unha das nosas asociacións, a máis cercana, porque de seguro que algún tipo de resposta van ter. Xa sabemos que non podemos prometer milagros porque é imposible, son enfermedades que non teñen cura, os tratamentos son paliativos, non son curativos en ningún momento. Entonces, pero sí que cando unha persoa leva ao seu familiar a unha das nosas asociacións, ve que comparte, que está activa con outras persoas dunha situación parecida, ven que eles non son os propios cuidadores, que non son os únicos que están nesta situación, senón que, como eles, hai moitísimas persoas, poden compartir experiencias, poden, ao final, convírtese, aparte de ser lugares terapéuticos, no? Porque o son, porque temos profesionais moi bons, especializados, que administran as denominadas terapias non farmacolóxicas, que, por certo, tamén estamos en unha das nosas reivindicacións a homologación dos nosos centros especializados en Alzheimer e tamén da homologación das nosas terapias, non? Que iso é moi importante, non? Pero xa o simple feito de entrar ali, xa o ambiente, xa un ambiente terapéutico, porque é un ambiente de comprensión, un ambiente de necesidades compartidas, de proxectos compartidos, tamén dunha lucha compartida. Entonces, eu creo que o consello que lle daría a calquer familiar ou a calquer enfermo que aínda podría decidir por sí mismo é que chame a unha das nosas asociacións que de seguro intentarán darlle a mellor resposta posible, a mellor atención. César Bugallo, presidente de Fagal, moitas grazas tamén por falar con nos de demencias. Moitas gracias. A esclerose múltiple é unha enfermidade neurolóxica, crónica e autoinmune que afecta ao sistema nervioso central. Prodúcese cando o propio sistema inmunitario ataca a mielina, a capa que recobre e protexe as fibras nerviosas, e iso provoca lesións que alteran a transmisión dos impulsos nerviosos. Adoita diagnosticarse en persoas novas, principalmente entre os 20 e os 40 anos, e afecta con maior frecuencia ás mulleres que os homes. A súa incidencia varía segundo factores xeográficos e xenéticos, pero é unha das principais causas de discapacidade neurolóxica en adultos novos. Para os pacientes, padecer esclerose múltiple pode significar convivir con síntomas como a fatiga intensa, problemas de visión, alteracións motoras, dificultades cognitivas e episodios de brotes que condicionan a vida diaria. A enfermidade non ten cura, pero existen tratamentos que permiten reducir a actividade inflamatoria e mellorar a calidade de vida en grande medida. Isto fai posible que moitas persoas manteñan unha vida activa durante anos. Retos diagnósticos e unha asistencia integral aos pacientes son temas que imos tratar. Damos a benvida a José María Prieto, xefe de neuroloxía no CHUS, que é, ademais, o Hospital de Santiago de Cesur en esclerose múltiple en adultos, é dicir, é unha unidade de referencia a nivel nacional. José María, grazas por vir. Un placer, moitas gracias a vos. Queremos preguntarche en primeiro lugar polos retos diagnósticos, por ter un diagnóstico temperán e tamén preciso. Cales son eses principais retos os que se enfrontan actualmente para acurtar os tempos desde os primeiros síntomas ata esa confirmación diagnóstica? Hai dúas cousas fundamentales para facer o diagnóstico. O primeiro, que o doente veña en tempo a consulta. Normalmente son doentes que suelen vir a través de urxencias, a maior parte deles, e habería que conseguir que tamén puderan vir dunha maneira máis áxil a través das consultas, non solamente de urxencias, non?
E o segundo reto fundamental que é un embudo é a disponibilidade que temos das probas de neuroimaxen, que é unha proba non diagnóstica pero fundamental. A partir de aí, facer o diagnóstico de esclerose múltiple non debería ser moi complicado, sobre todo aplicando os criterios novos que se acaban de publicar, que facilita moito máis o facer un diagnóstico precoz, que é moi importante, claro. E mirando cara ao futuro, cales serían as innovacións que considera máis relevantes ou que poden ser máis prometedoras a curto e medio prazo? Vai haber novos biomarcadores ou terapias remielinizantes, que sempre complicada esta palabra. A ver, o tema dos biomarcadores é un tema que xa está encima da mesa e non parece que xa moita dúda. Quer dizer, eu si quero facer un seguimento dun paciente que ten unha anemia, podo facelo mirándolle si ten máis ou menos pálida a esclera, ou podo facer un análisis de sangue e mirar como está a hemoglobina. Parece que neste momento mirar a hemoglobina é máis lóxico, non? Cos biomarcadores é un pouco o mesmo. O problema dos biomarcadores é a disponibilidade das técnicas, que son técnicas moi sofisticadas e moi caras, tamén hai que decilo, non? Pero é un problema de tempo que se impoñan, porque indudablemente se eu quero facer un seguimento dun doente é moito máis fácil facelo a través de análisis de sangre que facelo a través de probas de neuroimaxen, que tamén habría que cuestionar un pouco hasta onde ten esa capacidade para decidir se un paciente está ou non está estable. Xa entramos nun tema de máis de fe que de ciencia, pero probablemente os biomarcadores teñan unha maior fiabilidade, unha maior sensibilidade que as propias técnicas de imaxen para tomar decisións terapéuticas do seguimento. E a telemedicina? Bueno, en certo modo xa usamos hai tempo a telemedicina. É dicir, telemedicina tamén é chamar por teléfono un doente e preguntarlle como vai, non? Pero entendo por onde vai a pregunta. Quero dicir, se eu teño un teléfono móvil, por exemplo, que me permite decir cal é a miña frecuencia cardíaca, se fixen 20 km ou 10 km ao largo do día, non debería ser tan complexo dispoñer de unha, non é de feito, non dispoñer de algún programa que me permita saber se ese doente hai 8 meses ou hai un ano camiñaba o mismo no día que camiña hoxe, ou se ao largo do día camiña o mismo a mañán que a tarde que a última hora do día, non? Todo iso son datos indirectos que me están dicindo se está habendo algún cambio clínico no doente. Eso deberíamos poder aproveitalo moito máis do que o facemos, por certo, que non o facemos. Falemos de unha gama crecente de terapias de alta eficiencia para a enfermidade da que estamos a falar, a esclerose múltiple. Desde a perspectiva clínica e tamén da xestión, como se seleccionan os tratamentos máis adecuados para cada paciente? Porque hai que ter en conta pois, a eficacia e a eficiencia do sistema, tendo en conta os custos. A ver, hoxe en día hai varias premisas fundamentais. A primeira de todas é que está claro que unha vez que se fai o diagnóstico o doente debería ser tratado. É verdade que hai unha porcentaxe moi pequena de doentes que poden ir moi ben a pesar de que non nos tratamos, pero unha porcentaxe mínima, falando en términos estadísticos, a probabilidade de que nos equivoquemos é moi alta, por iso hai que tratalos ao principio. Segundo, sempre se discutiu se había que facer un tratamento que se chama de escalado, é dicir, empezar, digamos, por fármacos non moi agresivos e ir aumentando a medida que a enfermedade se descontrola, ou un tratamento que se chama de inducción, que é empezar desde arriba e a partir de aí ver que é o que hai que facer. Tampouco hai moita dúda neste momento xa de fai poucos anos que, sobre todo nos países bálticos, Noruega, Suecia, Dinamarca, demostraron claramente que empezar por terapias de inducción por fármacos os máis potentes posibles ten a largo plazo unha eficacia moitísimo máis elevada. É certo que o precio do fármaco non é o mismo, pero a curto, medio plazo, esa inversión, digamos, no tratamento é unha inversión rentable, non? Entón, en este momento, empezar por unha terapia precoz e por unha terapia de alta eficacia é a técnica terapéutica mellor. Cal dos fármacos utilizar, eso xa vai na costumbre de cada un. É dicir, hai varios fármacos, entón a disponibilidade vai a depender primeiro de que o médico sepa manexar esos fármacos. Non é moi complicado, pero hai que aprender a manexarlos. Segundo, da propia vida do paciente, non? Imaginemos unha muller xoven que pretende un embarazo, pois ao mellor teño que adaptarme aí, ou que estamos nun momento de epidemia, por exemplo, como sucedeu co COVID, pois ao mellor hai fármacos que hai que ter cuidado no seu uso
para poder vacunar no momento oportuno. Quer dizer, ese tipo de aspectos hai que telos en conta. De feito, así é como entendo empoderar a un paciente. É dicir, discutir con ele esas posibilidades. Empoderar a un paciente non é poñerlle diante, mire, aquí este é un zoco, aquí hai 18 fármacos, escolla un. Iso non é empoderar nada, iso é facer mal a medicina. Empoderar é discutir con el as posibilidades que teñen dentro dos márgenes que temos terapéuticos. E despois hai unha cousa que antes xa mo preguntaban, as terapias de remelinización, que siguen sendo, non vou decir unha quimera, non? Pero é o ideal, pero en este momento hai dúas cousas nos que estamos desarmados. Unha delas é neste tipo de terapias regeneradoras da mielina, se se pode decir así, non as hai que decirlo con esta claridade, pero se está traballando moito en ese sentido. E a outra que é unha cousa máis realista é que en este momento temos formas progresivas da enfermedade onde tamén estamos bastante desarmados. Hai varios intentos terapéuticos que xa veremos en que quedan nos próximos 2-3 anos, pero de momento non temos a eficacia que nos gustaría. Así como nas formas en brotes, podemos decir que o cambio foi tremendo, porque casi un 80% ou máis dos doentes despois de 15 anos están estables. Nas formas progresivas non é así. Quería preguntarlle tamén pola abordaxe multidisciplinar que precisa a enfermidade para asegurar esa atención integral aos pacientes, como se coordina pois a atención neurolóxica con outros servizos, psicoloxía, rehabilitación... A ver, é unha enfermedade que abarca moitos aspectos, non? E hai unha cousa dentro de todas as terapias que se debería comentar sempre, e é que solamente en estos 30 anos, últimos non, pero nestes 30 anos solamente se desarrollaron 2 medicamentos novos desde un punto de vista de tratamento sintomático. E deberían haberse traballado máis en ese aspecto. Por que? Pois son doentes que ao larga pois teñen espasmos dolorosos, teñen problemas urinarios e iso hai que tratalo pois co rehabilitador, hai que tratalo co urólogo, alteracións cognitivas incluso que hai que tratalos e evalualos cos neuropsicólogos, en fin, hai moitos aspectos, incluso aspectos sociais, non? Porque e aí as asociacións de doentes xoga un papel moi importante, non? Porque hai outros aspectos, incluso laborales, que tamén hai que ter en conta. Iso sería unha abordaxe multifactorial ou multidisciplinar de un doente que, ao fin e ao cabo, sucede prácticamente en todo, pero aquí dunha maneira máis chamativa, non? Pois agradecemos a súa participación hoxe nesta xornada na que imos a continuar a falar da coordinación. Imos a fondar nese tema con Isabel Jiménez, que é psicóloga do Servizo de Neuroloxía e da Fundación de Investigación Sanitaria de Santiago do IDIS. Moitas grazas por estar aquí tamén, Gracias Isabel. por invitarme, por contarme. E cales son as principais intervencións? Contanos primeiro que facedes no que é a consulta de psicoloxía con pacientes de esclerose múltiple. Bueno, yo voy a hablar un poco de lo que es la intervención en general, aunque dentro de la psicología hay como 2 tipos de intervención. Por una parte es la intervención de la psicología clínica, que está más centrada en lo que es el apoyo emocional, sobre todo en determinadas etapas, ¿no? que son más importantes. A lo largo de la evolución de la enfermedad, casi la mitad o más de la mitad de los pacientes sufren a lo largo de la enfermedad algún tipo de trastorno ansioso-depresivo, ¿no? Pero hay momentos que son más claves, ¿no? Por ejemplo, en el momento del diagnóstico o momentos en los que aparece una evolución de la enfermedad a formas más progresivas o bien por la aparición de secuelas en los que el apoyo emocional pues, es más importante. Entonces, por un lado, la atención psicológica está lo que es la psicología clásica, ¿no? La psicología más del apoyo emocional, y por otra parte estaría lo que es el tratamiento neuropsicológico. El tratamiento neuropsicológico estaría más centrado en lo que es la detección del deterioro cognitivo, la orientación de cómo trabajar ese deterioro cognitivo, de cómo utilizar los recursos que ya se tienen, y luego lo que es la rehabilitación neuropsicológica propiamente dicha. Entonces digamos que tenemos como dos tipos de terapia psicológica diferenciado, ¿no? que puede recibir el paciente. E que propostas levarías a cabo, se puideses, para integrar de maneira efectiva a atención psicolóxica a hora de detectar o deterioro cognitivo?
Claro, justo es un punto en el que todavía no hay un consenso, ni siquiera en la gente especializada y en las unidades especializadas de esclerosis múltiple, no hay un consenso de cuándo es más adecuado hacer estas evaluaciones neuropsicológicas, ni siquiera qué pruebas son las más adecuadas para hacerlo, ¿no? Dependiendo de las unidades, hay unidades que optan más por un sistema de screening, de hacer pruebas de screening y luego hacer evaluaciones más detalladas en el caso de detectar deterioro con estas pruebas de screening. Entonces estas pruebas serían pues, a lo mejor anualmente o de una forma así más frecuente, y luego hay otras unidades que optan por unas evaluaciones más dilatadas en el tiempo, a lo mejor, pero con evaluaciones más completas. ¿Esto por qué no nos ponemos de acuerdo, ¿no? Pues porque en sí misma la evaluación por su naturaleza tiene pros y contras de hacer muchas evaluaciones. ¿Por qué? Porque se puede producir lo que llamamos un efecto aprendizaje. Y aunque nosotros cambiemos, utilicemos formas alternativas de las pruebas para que no se produzca este efecto aprendizaje, sí hay un aprendizaje implícito que puede hacernos que seamos menos sensibles para detectar este deterioro cognitivo. Entonces, no hay a día de hoy un consenso de decir, bueno, pues hay que hacer las evaluaciones anualmente, ¿no? Sí que parece ser que todos los que nos dedicamos a la esclerosis múltiple tenemos el consenso de lo que sería ideal, sería mínimamente tener una evaluación a nivel basal en el momento diagnóstico o en el primer año para saber un poco no solo si hay afectación cognitiva en ese momento, sino también para ver cómo es cognitivamente ese paciente, para que luego a lo largo de la enfermedad, si se produce ese daño cognitivo, esas quejas cognitivas, poder comparar al paciente consigo mismo, ¿no? Y tener esa evaluación. Y luego también ser necesarias estas evaluaciones ante la queja del paciente, si el paciente se queja de problemas de memoria, de problemas cognitivos, o ante cambios de la evolución de la enfermedad, ¿no? Pasar a formas progresivas o formas que pueden tener una asociación mayor con este deterioro cognitivo. E sobre a coordinación da que falábamos entre as distintas especialidades, nos describía o doutor Prieto a importancia e, ademais diso, vouche preguntar tamén, Isabel, pola avaliación que faz, como funciona a coordinación realmente? Claro, aquí volvemos a tener una dicotomía, ¿no? Entre el tratamiento emocional dependencia de salud mental, entonces los pacientes en este sentido van a tener una atención especializada, pero especializada en salud mental. Entonces, sí que es verdad que es difícil encontrar una atención que sea especializada en el apoyo emocional justo en esclerosis múltiple, ¿no? Yo creo que aquí sí que tiene un papel importante, por ejemplo, las asociaciones, y yo creo que es uno de los motivos por los que las asociaciones brindan, ¿no?, este servicio especializado en las dos vertientes, ¿no? En el caso de la neuropsicología, sí que es verdad que estamos más integrados en lo que es las unidades, porque ya estamos dentro de la unidad de neurología y de las unidades de esclerosis múltiple. El problema que tenemos justamente es que al no estar reconocida la figura del neuropsicólogo como una persona fundamental en este tratamiento, pues hay muy pocos. Entonces, solo tienen las unidades especializadas y es difícil encontrar una asistencia neuropsicológica, ¿no?, que nos permita que abarque a toda la población en el momento actual. Pero la integración, por ejemplo, con el servicio de neurología, pues es total, y con la enfermería, por ejemplo, pues es total, porque estamos mano a mano trabajando juntos. Gracias, Isabel Jiménez, pola túa experiencia e imos por alusións prácticamente falar con esa visión desde fora do sistema, aínda que non realmente fora, porque se ten en conta sempre a implicación das asociacións. Contamos con Fátima Sánchez, que é a presidenta de ACEN, a Asociación Compostelá de Esclerose Múltiple, Parkinson e outras demencias. Gracias, Fátima, por estar con nós. Gracias a vos por convidarme. E queremos falar da calidade de vida nos pacientes con esclerose múltiple, que pode depender de moitos factores. Para ti, que papel xogan as terapias non farmacolóxicas? Para entender a importancia que ten todo o que non é farmacolóxico, todo o que non é tratamento nunha enfermidade como a esclerose múltiple, hai que ter en conta que é unha enfermidade coa que se vive moito tempo, porque se diagnostica cedo
entre os 20 e os 45 anos, é porque é crónica, non hai tratamento curativo. Entón, vívese moitísimos anos con isto, ten un impacto psicolóxico moi grande, xa só o feito de convivir cunha enfermidade así. E entón, todo o que non é farmacolóxico e que nos axude a fortalecernos, fai moita falta. Porque a esclerose múltiple debilítanos, eso é así. O sea, aínda que os tratamentos freen a neurodegeneración, hai como uns síntomas de fondo, unha serie de comorbilidades que tamén mencionaba o doutor Prieto, que nos van debilitando, que nos van facendo máis sensibles aos impactos, aos estímulos da vida. Iso é así, non? Cousas que a outras persoas non lles afectan demasiado, pois a nós sí que nos afectan bastante e condicionan o noso día a día. Eu eses síntomas, pois eso, chamolle síntomas de desgaste, e poden non ser agudos, pero sempre están aí, sempre están aí. Poden ser pois problemas urinarios, poden ser pois un intestino un pouco sensible, pode ser fatiga, isto é moi frecuente, fatiga, e limita moito máis do que parece, néboa mental, migrañas, pode haber moitas cousas. Entón, para todo eso, digamos que temos que ter unha batería de cuidados específicos, porque ao final son propios para cada persoa, que nos axuden a configurar un estilo de vida que minimice o impacto da enfermidade. Tanto a curto prazo, en plan, pois, como me sinto hoxe, como vou levar o día hoxe, como a longo prazo. Entón, establecer toda esa batería de cuidados pode ser complexo, non é? Require, evidentemente, recursos, pero é fundamental. A dieta, moi importante, sobre todo se hai problemática intestinal, super importante. O exercicio, bueno, fundamental. Manternos activos vai-nos super ben para controlar a fatiga, para previla e para reducila e para promover estados psicolóxicos positivos tamén. Fundamental. E aquí falo de dúas cousas. Exercicio en xeral, como a calquera outra persoa, cada un o que lle preste, o que lle guste, pero ademais tamén pode facer falta exercicio terapéutico específico. Pois cousas concretas, como o suelo pélvico, como musculatura da deglución e da fala, musculatura de algunha parte do corpo que quedou debilitada despois dun brote, e aquí é onde profesionais como fisioterapeutas, logopedas, terapeutas ocupacionais son absolutamente fundamentais. Apoio psicolóxico, eu creo que é clave, ten que estar aí. Agora ben, o momento e en que medida se necesita depende moito da persoa. En contra do que poida parecer, non todo o mundo quere apoio psicolóxico no momento do diagnóstico. Parece como moi evidente, estás aí un shock, e necesitas alguén que te axude. Hai xente que non, xente que pasa por unha fase de negación, que non quere asimilalo de forma inmediata, pero outra xente sí. Eu penso que a nivel psicolóxico importante, e aquí ao mellor estou máis centrada na parte de apoio emocional, porque non sei tanto sobre a parte terapéutica neuropsicolóxica, pero eu creo que o fundamental é avanzar cara á aceptación da enfermidade, eu penso que iso é clave. E isto pode resultar moi difícil a algunhas persoas, haberá outras persoas que non, que pola súa historia persoal, polo seu carácter, pois avancen cara á aceptación dunha forma máis ou menos orgánica, natural, pero hai outra xente que lle resulta moi complicado. E despois, a segunda cousa que a nivel psicolóxico me parece importante é fortalecernos psicolóxicamente, para manternos estables cando a enfermidade pegue forte. A enfermidade vai pegar forte en algúns momentos, entón aí é onde temos que mostrar que temos esa fortaleza, esa estabilidade para manternos un pouco firmes, non deixarnos levar pola desesperación, pola frustración, polo medo. Entón eu penso que hai que traballar nesas dúas liñas, porque é difícil verse así. Ter fatiga un día ou dous, pois lévalo ben. Ter fatiga durante semanas ou meses acaba te minguando psicolóxicamente. E aquí tamén enlazo un pouco, porque verse limitado en xeral afecta moito psicolóxicamente. E enlazo tamén co asunto dos apoios, porque ás veces xa o problema non é só chegar a conseguir unha cadeira de rodas, que tamén pode ser complicado en según que contextos, senón aprender a verse na cadeira de rodas e aprender a que te vexan na cadeira de rodas. O impacto psicolóxico tamén pode ser grande. Entón, que haxa un profesional do apoio psicolóxico sempre disponible, eu penso que é fundamental. Despois, cada quen usarao no momento que o precise. En xeral, como dicía antes, calquera axuda non psicolóxica, calquera terapia non farmacolóxica, que nos axude a fortalecernos, vai ser benvida. E aquí quero tamén incluir a vida social.
que parece unha tontería, pero ás veces resulta-nos complicado manternos activos, activas socialmente, polos síntomas que temos. Pois, ao mellor por unha incontinencia urinaria, pois non te atreves a facer según que plans, porque non sabes se vai haber baño ou non vai haber baño, ou pola fatiga, pois hai días, ou semanas, ou meses, que non te das levantado para ir ao cine, para ir a tomar algo. Entón, sí que é importante tamén ter un pouco un núcleo de persoas, un contexto social que entenda a túa sintomatoloxía invisible, que iso é problemático, para darte ese empurronciño e manterte activo socialmente tamén, activa. Bueno, sí, en xeral, toda a parte non farmacolóxica eu penso que é fundamental a hora de consolidar ese estilo de vida activo, saudable, que nos manteña autónomos, que nos manteña con axencia para decidir sobre nós mesmos o máximo tempo posible. Polo que estás a dicir, que crees que necesita escoitar unha persoa cando lle diagnostican esclerose múltiple? Pois, a min gustaríame, en primeiro lugar, darlles ánimos, porque non é fácil recibir este diagnóstico. Pero tamén dicirlles que non se deixen levar polo medo, porque hai formas de convivir coa enfermidade e de ter unha boa calidade de vida. O que pasa que, bueno, hai que atopar esas formas, non é algo que veña dado. Entón, eu recoméndolles, naturalmente, que confíen no persoal sanitario, nos médicos, médicas especialistas, que confíen tamén en si mesmas e que invirtan en coñecerse a si mesmas, en saber que é o que lles presta, que é o que non lles presta, que é o que lles ven ben, que é o que non, para ter esta axencia tamén que dicía o doutor Preto a hora de decidir como vou manexar eu esta situación. Recomendaríalles moitísimo tamén, evidentemente, que construan unha rede de apoio forte, familiares, amistades, e aí tamén quero incluir as asociacións de pacientes, evidentemente. Nas asociacións de pacientes, primeiro, facemos unha cobertura fantástica de toda esa parte non farmacolóxica, como ben defendeu aquí Isabel, cubrimos moi ben esas necesidades que, de outra maneira, e aquí teño que poñer un pouco reivindicativa, non temos cubertas, o sea, pola parte, digamos, da sanidade pública, tal e como está, e incluso do protocolo asistencial que existe para a esclerose múltiple, tal e como está agora mesmo o sistema, pois non temos nin frecuencia, nin seguimento de moitas cousas que non sean estritamente neuroloxía e frear a neurodegeneración. Entón, eu animaría a todo o mundo a que confíe nas asociacións de pacientes, que veña, que pregunte, que se informe con nós, que non vai a San Google nin a ChatGPT, que se necesita información que veña canda nós, e se necesita apoio tamén, que veña canda nós. Eu, a verdade, coa experiencia da esclerose múltiple, ou a lección que saco, digamos, ou a mensaxe máis importante é, se veñen maldadas na vida, mellor que nos pillen boa compañía. Entón, pois, que sepan que poden contar con nós. E para rematar con unha mensaxe, digamos, de esperanza, se che pregunto pola investigación, que esperas tú nun futuro próximo? Bueno, eu espero tratamentos curativos. Vamos, eu e todo o colectivo. E estou absolutamente segura de que chegarán. Non sei cando, evidentemente, pero tratamentos que non só freen, senón que paren a neurodegeneración e que a revertan, eso eu estou segura de que chegará. Pero mentres non chega, pois, que queremos? Pois tratamentos con menos efectos secundarios, evidentemente, tamén técnicas de monitorización con máis resolución, que neso, bueno, estáse traballando moito, toda a parte dos biomarcadores, incluso técnicas de monitorización que teñan certo poder predictivo, é como unha arela que temos, non? Que nos digan un pouquiño como vai ir, como vai evolucionar isto, eso sería moi, moi, moi interesante. Pois grazas aos tres por falar hoxe con nos de esclerose múltiple. Gracias a vos. A esclerose lateral amiotrófica, a ELA, é unha enfermidade neurodexenerativa rara que afecta ás neuronas motoras do sistema nervioso central, provocando unha perda progresiva de forza e da capacidade de movemento. Segundo a Guía de Atención a ELA, publicada polo Ministerio de Sanidade, trátase dunha patoloxía de grande impacto sociosanitario, xa que é unha das principais causas de discapacidade adquirida en adultos novos.
A nivel nacional, a Sociedade Española de Neuroloxía estima que existen alrededor de 4.000 persoas diagnosticadas cunha incidencia anual de 2 casos por cada 100.000 habitantes. Adoita aparecer entre os 40 e os 70 anos con maior frecuencia en homes. Para os pacientes, padecer ela significa convivir cunha parálise progresiva e irreversible que afecta a funcións tan básicas como andar, falar, tragar ou respirar. A enfermidade non ten cura, pero os avances en tratamentos paliativos e a creación de unidades multidisciplinares de ela en hospitais de toda España permiten mellorar a calidade de vida e ofrecer apoio integral ás familias. A resposta do sistema público a estes pacientes desde o diagnóstico centra os próximos minutos. Falamos da ELA con Beatrice Canetti Heredia, que é neuróloga na área sanitaria de Santiago. Benvida. Encantada. Podes orientarnos un pouco máis na ELA, que comparte síntomas iniciais con outras patoloxías motoras e isto pois habitualmente pode dificultar o diagnóstico. Como se realiza na práctica clínica o diagnóstico diferencial e que ferramentas poden resultar máis útiles para evitar atrasos? Vale. Efectivamente, como mencionas, uno de los grandes escollos y dificultades que encontramos en el diagnóstico es la enorme complejidad, ¿no? Y esto en lo que se traduce es que los pacientes a menudo esperan a tener un diagnóstico en torno al año, que es un tiempo pues, muy prolongado. Y esto tiene que ver con varias cuestiones. La primera tiene que ver con la variabilidad en la presentación, ¿no? Y el diagnóstico diferencial, ¿no? tan grande que tenemos que hacer. Entonces, para esto tenemos diferentes herramientas, ¿no? que nos van a ayudar. La primera, yo creo que quizás, y esto es importante de cara a intentar paliar este retraso diagnóstico, que desde atención primaria se tenga al menos una visión o un fenotipo típico, claro, para, digamos, hacer una primera aproximación y una sospecha, ¿no? ¿Cuándo vamos a sospechar esta enfermedad? Pues cuando exista un cuadro de debilidad focal, normalmente una mano, un pie, a veces si se inicia con musculatura vulvar va a ser en el lenguaje, para articularlo o para deglutir, y normalmente va a ser pues, típicamente asimétrica y a lo largo de la evolución pues, puede ir progresando, ¿no? Entonces, sí que también es importante tener una serie de lo que llamamos banderas rojas, ¿no? que tienen que, ante este fenotipo motor progresivo asimétrico, pues hacernos sospechar que igual no estamos ante una ELA, ¿no? Por ejemplo, pues que haya síntomas sensitivos o alteración de la sensibilidad predominante o un dolor incapacitante desde el principio, que haya fluctuación clínica, que nos hablan precisamente de ese diagnóstico diferencial que es muy necesario, ¿no? En la consulta, una vez recibamos al paciente, vamos a hacer una anamnesis dirigida, ¿no? Intentando determinar si el inicio es espinal, ¿no? Que si es con afectación de alguna de las extremidades o es vulvar, y vamos a hacer una exploración dirigida buscando lo que define la enfermedad, que es la afectación de la motoneurona, tanto superior como inferior, ¿no? Disponemos de varias pruebas complementarias que nos van a ayudar al diagnóstico. Quizás la prueba fundamental va a ser la electromiografía, que nos va a permitir demostrar la afectación de esta neurona motora y nos va a permitir también desarrollar o estimar un poco la extensión, ¿no? Que es la clave, y los criterios diagnósticos justamente se basan en demostrar la presencia de esta afectación en diferentes localizaciones, ¿no? Pero también va a ser fundamental para el diagnóstico diferencial de otras enfermedades neuromusculares que van a cursar pues, con síntomas muy similares, con una debilidad progresiva, enfermedades del músculo, del nervio periférico.
Y después, pues bueno, ya más orientados al diagnóstico diferencial, deberemos hacer una resonancia, especialmente pues tendremos que mirar bien la columna cervical para descartar que no haya una mielopatía compresiva, cuyos síntomas pues son muy similares, y hacer un estudio analítico pues para descartar pues otras causas tratables, ¿no?, de debilidad progresiva. Quería preguntarche tamén polos avances dos últimos anos moi significativos no que é a investigación sobre a ELA, tanto en terapias farmacolóxicas como en aproximacións xenéticas. Que liñas de investigación consideras que son máis prometedoras con expectativas reais? Vale. Pues yo diría que las líneas de investigación o la investigación va a estar por una parte dirigida a cuestiones pues, más metodológicas, ¿no?, que son en realidad fundamentales, sobre todo en una enfermedad que lleva una trayectoria, por desgracia, de muchos fracasos en ensayos clínicos. Y estos avances metodológicos tienen que ver, por una parte, con determinar qué condiciona que un paciente tenga un fenotipo y no otro, ¿no?, para no agruparlos en el mismo cajón, porque las evoluciones van a ser distintas y las intervenciones puede que sean distintas, las que necesitamos. También para el desarrollo de biomarcadores que tienen su papel en el diagnóstico más temprano y son herramientas que nos van a permitir pues, hacer un desarrollo, una evaluación y un desarrollo pues, más ágil de los ensayos clínicos, ¿no?, y no esperar a monitorizar la progresión en los pacientes. Líneas hay muchas, es una enfermedad que a día de hoy sabemos que es multifactorial, hay muchas dianas que van desde la disfunción mitocondrial a alteración en depósito de proteínas, a mutaciones genéticas. Y si tuviese que hacer una apuesta de lo que me parece que el futuro más o menos inmediato va dirigido a terapias pues, dirigidas, ¿no?, muy específicas. La terapia génica es un ejemplo, ¿no?, y de hecho próximamente se va a comercializar un fármaco para la esclerosis múltiple o para la esclerosis lateral amiotrófica que va justamente dirigido a una mutación muy concreta, que es la mutación en el SOD1 y que solamente algunos pacientes presentan, ¿no? Y esto, a su vez, tener tratamientos dirigidos a mutaciones genéticas concretas, abre otra puerta, ¿no?, en nuestra praxis general, ¿no?, que es la necesidad de ofrecer el estudio genético a cualquier paciente, no importa pues, tenga antecedentes familiares o no. Chamabas a atención sobre a importancia do diagnóstico, sobre tamén esas diferenzas que pode haber segundo o fenotipo, as diferencias na evolución, e entón, en canto ao seguimento, sobre que hai que chamar a atención? Pues lo primero, justamente en esa heterogeneidad, ¿no?, tanto en la presentación como en la evolución. Quiero decir, los tiempos para cada paciente van a ser diferentes y, por tanto, las necesidades van a ser distintas. Entonces, esto en lo que se traduce es que vamos a tener que hacer un seguimiento estrecho y un poco anticipado a las necesidades, ¿no? Esto se materializa con unidades multidisciplinares que han demostrado no solamente que mejoran la calidad de vida de los pacientes, sino que aumentan la supervivencia y disminuyen la hospitalización. Quiero decir que son herramientas que a día de hoy ya tenemos disponibles, ¿no? Y ahí se integran diferentes especialistas, ¿no?, que van desde neumólogos, endocrinos y nutricionistas, a logopedas, fisioterapeutas, psicólogos. Entonces, pues bueno, ahí digamos que se reúne un poco y se acompasan las necesidades del paciente y se ofrece pues todas estas herramientas, ¿no? Algunas de ellas pues van a exigir una coordinación dentro del hospital en forma de consultas de acto único y otras pues van a exigir pues coordinarnos con atención primaria, con hospitalización a domicilio,
con las asociaciones, ¿no? que van a tener también un papel fundamental en el apoyo y en la compensación de aquellos recursos pues, que no somos capaces de ofrecer, ¿no? y que el paciente necesita. Agradecemos a doutora Canetti que nos traslade esa experiencia e que nos introduza ese papel das asociacións. Contamos con pacientes, cunha coidadora e tamén coa traballadora social Almudena Otero de AGAELA, Asociación Galega de ELA, coa que imos falar, porque se falamos desta enfermidade, hai que falar da comúnmente chamada Lei ELA, a Lei de Atención Integral ás Persoas con Esclerose Lateral Amiotrófica e outras enfermidades neurodegenerativas con alta dependencia. Foi aprobada polas Cortes Xerais este ano 2025 e entre os seus obxectivos está a garantir recursos económicos, sociais e sanitarios específicos para pacientes con ELA. Almudena, pregúntoche, gracias por estar con nós, que profesionais da sanidade en primeiro lugar son fundamentais para un paciente de ELA? Primeiro, gracias por convidarme. Como ben comentaba ela, os médicos que están dentro das coñecidas unidades de ELA, cos que contamos en diferentes áreas sanitarias, nos principais hospitais de Galicia, pues están conformados, como decía, pues, o neurólogo, neumólogo, nutricionista, médico rehabilitador, que despois pues, deriva, non? Falamos tamén xa de pues, fisioterapias, logopedas, terapia ocupacional, tamén, por suposto, a figura do psicólogo, a unidade de traballo social, non? Considero que todos os profesionais deben estar sempre presentes. É certo que, non contamos en todas as áreas, non hai como a mesma xestión ou non temos esa mesma presencia que intentamos, non? Desde a GAELA, pois, algo que loitamos, que non haxa diferencia dunhas unidades a outras. Somos conscientes, sempre traballan por conseguir unha mellora. E outros dos papéis fundamentais que creemos que é necesario é a figura da xestora de casos. Como ben antes comentábamos, que en algúns hospitais ou unidades dela xa está ben instaurada, noutros todavía, falta que se implemente, non? Na maioría dos casos adoita ser unha enfermeira, pois é, digamos, esa vía de contacto entre a unidade dela e a familia, non? A persoa co diagnóstico dela e o cuidador non principal, que adoita ser sempre un familiar. Entonces, sí que consideramos que desde o pai dela se contemplan todos os profesionais que deben intervir durante todo o proceso, pero sí que, intentamos pelexar porque se faga da mesma forma en todos os hospitais de referencia, non? Pero creo que está enfocado de unha forma moi positiva. Pois seguimos a falar de melloras e con respecto á lei de ELA, en que medida imos falar de os que consideras máis necesarios dentro dos obxectivos que se marca esta legislación, o que é máis necesario e de forma máis inmediata que crees que sería? Principalmente, o que máis non vimos falar todos cando se falaba da lei ELA son eses cuidados especializados 24 horas, que naide teña que tomar decisións que non quere por verse abocado por non poder asumir os cuidados e o gasto económico que eso conleva, non? Estamos falando dunha enfermidade moi cara, na que se necesitan moitos recursos, en fases moi avanzadas, necesítanse varios cuidadores que poidan asumir esos cuidados. En moitos casos necesitamos tamén cuidados profesionais, que non todo ese peso recaiga sobre a familia, non? Porque ao final, un poquinho como falaban os outros compañeros de outras asociacións, tampouco queremos esa sobrecarga do familiar, non queremos tampouco que enferme ese pilar fundamental da persoa enferma. Outros cambios, aparte destes cuidados especializados, moi importantes son no ámbito sanitario, non? Que se vai a incluir integrarse no Instituto Carlos III unha estrutura de programas de investigación, algo que consideramos moi importante, non? Investigación sobre a ELA, co objetivo de fomentar a divulgación, que se prestacións de servicios documentais sobre a ELA, non? Que haxa coordinación e promoción dos estudios e dos avances que haxa a nivel científico e sanitario para a mellora do diagnóstico e tamén do paciente, do tratamento do paciente. Eses son algúns, outros que tamén se levarán a cabo a incluir na carteira de servicios do Sistema Nacional de Saúde a idea de, no ámbito da rehabilitación,
prestar servicios de fisioterapia pues, máis axeitados a cada paciente, incluso tendo en conta a fisioterapia domiciliaria, para pues, proporcionar unha mellor calidade de vida e un servicio máis axustado uns cuidados máis axustados á situación de cada persoa. Outros das medidas que se van a levar a cabo nesta lei é a creación e regulación dun rexistro de enfermedades neurodegenerativas, pois co obxectivo de recadar información para ver a incidencia, a prevalencia e tamén pois, para poder ter máis información, poder tamén comparar con outras, quer dizer, ver a prevalencia que hai nas diferentes comunidades autónomas e tamén comparar con outros países. Ao final, ter máis fortes de información para pois, investigación e avanzar neste aspecto que é un camiño que, bueno, pois que todavía queda moito por facer e por conseguir. Podería dicir moitos máis, sí que é verdad que hai moitas máis medidas que se van a levar a cabo, pero esperemos que se fagan sobre todo coa máxima premura, porque ao final é certo que levamos moitos anos pelexando por esta lei, aprobouse en outubro de 2024, agora este ano é cando conta con partida presupuestaria, entón agora o que queremos é que canto antes somos conscientes que agora o van a derivar a transferir poderes ás autonomías e poidan desarrollar esa normativa para que todas as persoas que así o precisen poidan contar canto antes cos recursos necesarios, porque aínda con moitos recursos nunca son suficientes dada a situación que vemos que viven as familias día a día. Que lle podes contar a un paciente de ELA e as súas familias a día de hoxe, de que necesidades si están cubertas para un paciente galego e cales, pois, como dicíamos, que se van a mellorar moitos, cales serían as que aínda non? Bueno, primeiro aproveito para que sempre conten e agradecer que desde as unidades de ELA deriven e falen das asociacións. Considero que é un apoio moi importante, porque desde aí podemos apoiar e asesorar durante todo o proceso, dar un poquinho de alento, menos de tranquilidade, de saber hacia onde poden encamiñar e que recursos poden ter. A día de hoxe, pois, contamos con recursos que, ao mellor, outras patoloxías poden contar desde dependencia ou discapacidade, con esos recursos ou ben servizos directos ou prestacións económicas que hai, e despois contamos tamén con diferentes subvencións. Por unha parte estarían subvencións que pode optar outras persoas tamén sin ter este diagnóstico, subvencións de accesibilidade, para facer as vivendas máis accesibles, implementación de ascensores, de salvascaleiras, domótica, un sinfín de obras que poden facilitar un poquinho manter esa autonomía, que é un pouco que nós sempre dicimos, cando tenen esa primeira toma de contacto con nós, sempre dicimos que o obxectivo, aparte de acompañalos, é fomentar a súa autonomía e manter a calidade de vida o mellor posible sempre, tanto da persoa co diagnóstico como da súa familia. Outras, que son moi coñecidas, que xa anunciaron que habrá unha cuarta convocatoria, son axudas específicas para os enfermos de ELA e os seus fenotipos. Esas axudas teñen como varios fins, Podese facer para destinar para a compra de produtos de apoio que non esteñen cobertos pola carteira quero dicir, polo Sergas. Poden ser curas de transferencia, camas articuladas, sillas de ducha con rodas, ou produtos máis pequeniños que o que fan é fomentar a autonomía da persoa no seu día a día. Despois tamén se pode destinar a compra dun vehículo adaptado ou a adaptación do vehículo, a adaptación da vivenda, a servicios asistenciais como pode ser fisioterapia, psicoloxía, rehabilitación e tamén a contratación dun cuidador profesional un poquinho para cubrir esas necesidades que decimos que non é suficiente, que necesitamos moitos cuidadores para asumir esas situacións tan complexas que nos atopamos sobre todo nas fases máis avanzadas da enfermidade. Outros dos fins que cubre esta subvención é o transporte, asume os gastos de transporte adaptado dun taxi neste caso para ir a esos centros asistenciais. Dicir que tamén cubren gastos de centro de día e residencia privada, porque entendemos, somos conscientes que a día de hoxe acceder a un centro de día público ou residencia está moi
moi complicado, é moi difícil. Entón, esas, digamos, son as principales axudas cas que nos atopamos. Obviamente, nos traballamos sempre individualizando cada caso, vendo a situación, as circunstancias. En algúns casos tamén, pois, dependendo na cidade que vivan, poden beneficiarse do bonotaxi, pero por iso xa traballamos de forma máis individualizada e xa lles, en cada caso, indicamos cales son as axudas as que poden optar cada familia. Pois Almudena coñece o caso tamén dos nosos convidados os que agradecemos que estean hoxe con nós, Germán Pereira, paciente de ELA, e a súa muller e coidadora Mónica Grille. Moitas grazas por estar con nós. Germán, contanos como foi para ti ese momento do diagnóstico e o momento de recurrir a asociacións como a Gaela? Eu me dieron que hai un ano que lle diagnosticaron. Sí. Entendo que é un momento duro de recordar para ti, Germán, e tamén Mónica, ti como viviches, porque cambia a vida da familia ao completo. Sí, a verdade é que sí. O que pasa que nese momento é como a que, ou vamos, a miña situación, é como a que quedaches como a congelado. E despois é como que te vas, pois, día a día, é como que, bueno, vai abrindo ese cachiño e vas descongelando. É que non, eu ao día de hoxe, fixo agora un ano en outubro, non son capaz de ser consciente aínda realmente do diagnóstico. Non teño, non sabes, vou día a día, o que vai aparecendo, o que nos vai sucedendo, bueno, pois entonces aí realmente é onde vas dicindo, bueno, pois sí, realmente é isto. Pero despois é moi, é que non che sei explicar, non son capaz de decir, pois teño, non. É iso, quedas aí nun... Bueno, porque eu tamén fui unha situación así de decidir, bueno, pois cheguei, el xa o sabía, porque, bueno, foi así o diagnóstico un pouquiño, que eu eso tamén o quero recalcar, que diría pedir eso, non, de que cando se dea un diagnóstico, bueno, pois destas situacións, que haxa, pois, siquera un mínimo dunha persona co paciente, que no noso caso, bueno, pois estaba el solo, eu pedín que esperaran por min, pero, bueno, non se esperou, bueno, por circunstancia, bueno, polo que fora. Entonces, deronllo a el primeiro, el viviu ese proceso el solo, e despois cheguei eu, e comentaronmo a min, e volviuno a vivir el, e máis vivino eu. Entonces, eu, bueno, aí quería recalcar un pouquiño que ese pequeniño cuidado, porque as pequeniñas cousas, por moi pequeniñas que sean en situacións como estas nas que estamos, pois poden afondar moitísimo, que despois son moi malas de poder sacalas, non sabes? De poder volver unha respirar. Entonces eu estou nesa situación así, pois podo decir que congelada, moi enteira, que non sei se ao mellor un día pois chegará un momento que me rompa, non sei como vou a romper. Pero, bueno, ahora mismo enteira e despois, bueno, pois voume dando de cuenta que o día a día, cando vai pasando, pois esas pequeniñas cousas que van aparecendo, pois diste, pois sí, é real. É o que nos toca, é o que hai. Germán e Mónica, non sei, que nos podería dicir algo, unha boa resposta, que si foi de axuda para vos de resposta desde o apartado sanitario que vos axudou neste tempo? Sí, sí. A ver, é que é moi necesario. E máis despois, si, vemos, a ver, que todo o que nos están facendo, apoio e todo iso, sí, sí. Recalcar que sí, que necesitaríamos máis fisioterapeuta. Eu creo que estas persoas, diagnóstico como del, ou, bueno, así outros que estamos falando hoxe, eu creo que a fisioterapia que tiña que ser máis continua, non solamente pois unha sesión á semana. Ele está levando unha sesión á semana,
é moi pouquiño. Porque eu son cuidadora, pero eu non sei, fago certas cousas e todo iso, pero non son especialista niso. E eu noto que, bueno, que se perde musculatura, bueno, afecta, non? O estado físico afecta. E claro, ti podes cuidar a alimentación, podes dicirlle, mira isto, mira lo outro, pero bueno, non chega. Despois, o tema de logopeda, tamén o vexo moi minúsculo, máis necesario. Porque, bueno, temos os nosos controles ca logopeda, genial, que non teño nada que decir dos profesionales, super atentos, explícanche todo, bueno, todo moi ben, pero despois aí o mantenimiento, iso aí vexo moi baixiño. Porque claro, a logopeda agora dache exercicios, sí, levamos exercicios para facer, pero como eu vexo a ver que me fijo a tal é que non sei se os está facendo ben, se faz moito, se faz pouco, non sabes, creo que se necesitaba un profesional, pois que sea unha hora, que sea media e tal, pero que estea un profesional con eles, para ensinarlle, bueno, ou de que carecen, porque claro, dinche, bueno, pois mira, puntualiza que palabra che costa máis pronunciar. El pronuncia, se preguntaslle ele, el diche, é que ningunha, porque, bueno, eu estou con ele e tal, eu entendo todas, pero claro, pero vexo que non é da maneira correcta de todo. Entonces, aí sai un profesional que dice, bueno, pois ten que traballar máis esta zona, ou estas palabras. Pois é distinto, non é como se o fai unha persona sola. Sí. E depois que tiña fisio, logopeda, creo que era outra, pero agora creo que me olvidei. E desde a atención primaria, que falábamos do seguimento tamén, como é a vosa experiencia no centro de saúde? Bueno, no centro de salud, a ver, el cando empezou con así que tiña síntoma dunha man, non sei fora que síntoma dunha man, pois fóramos a ver, fora ao centro de salud, empezaron con analíticas, e bueno, o proceso foi todo eso, facer analíticas. As analíticas daban ben, hasta que, bueno, chegouse a un punto que lle empezou as palabras, é como que empezaba a comer algo, como os andaluces. Faltáballe así algunha palabra, pero bueno, a ver, que ao mellor tes momentos puntuales, que a min ao mellor me pasa cunha palabra, ao mellor un momento puntual, e tal, pero despois vimos que, bueno, que iba algo máis. Entonces, nada, seguíronse con analíticas de sangre hasta que un día, pois veu do traballo, estábamos na hora de comer, e creo que foi aí, bueno, a jota que colmou o vaso, porque estaba comendo un trociño de carne, e o seu corpo rechazou ese cachiño de carne. Rechazou nunha vez, volviu a intentar comer e volviu a rechazar. Así como cando che dá como unha náusea, pero sin atragantamento ni nada, solamente unha simple así. Entonces, a partir de aí xa foi cando viñamos por urgencias, e bueno, xa foi todo, bueno, super rápido, que aquelo, vamos, eu alucinei, porque de estares en urgencias a cierta hora, no mesmo día saberte en habitación. Que vamos, que deso non temos nada que decir, super rapidísimo. E así, que ao mellor na primaria, que se podía mirar outras cousas, tal, porque tamén tiña calambres de pernas, así nas pernas, que se podía, ao mellor, se tuveran eles outros conhecimentos, que ao mellor non nos teñen tampouco, non sabes? Pois derivarche antes, pois ao mellor sí que podíamos dar antes, cun diagnóstico. Porque, bueno, pasou casi cun ano, dende que empezamos a facer as analíticas de sangre no centro de salud. Entonces, bueno, eu creo que deberían de ter, non sei, haberá pouco coñecemento aínda, non sei. As dificultades das que falábamos de identificar por esa compatibilidade con outras doenzas, ademais do apartado sanitario que nos estamos a referir tamén, outras necesidades como adaptacións na casa ou axuda dun coidador profesional, tivestes necesidade delas ou dispoñedes de algunha? A ver, por agora non necesitamos. Por agora servímonos nós en por nós.
tema de vivienda, bueno, sí, se ao mellor xa necesitábamos ir facendo así algunha pequeniña, porque, bueno, ten momentos de cansancio, a nosa vivienda ten bastantes escaleiras, entonces, bueno, pois queríamos facer aí unhas pequeniñas adaptacións. O que pasa que, bueno, a ver, a enfermedade en sí xa é o diagnóstico que é, despois está nos círculos, o círculo pois, familiar, nós neste caso, na máis que eu sabe, o círculo familiar de sangre, na máis que máis achegada, porque, bueno, vivimos nun pueblo, a ver, non é fantástico, pero, bueno, conocémonos todos, entonces preferimos que, porque, claro, está a persona aí continuamente, e logo isto, ai, Dios mío, ai... A ver, eu creo que o paciente xa sabe o que ten, entonces tampouco non necesita que todos os días estean, veña, que non dixo que todo o mundo pois, que xo faga por mal, non, todo o contrario, pero claro, necesitas estar despejado de outra maneira, non que che estean recordando aí todo o momento encima túa, non? Entonces, pois aí dentro dese círculo, pois non todo o mundo reacciona, pois ao mellor positivamente. E nós neste caso, pois tivemos ese detalle, que non todo o mundo reaccionou pois, favorablemente para poder ter pois, mellor calidade de vida, podermos estar mellor. Estamos aí nun proceso desos. Estamos ca enfermedade e estamos co tema, pois, aí nun pequeniño proceso familiar, que temos que tomar que a enfermedade nos tumbou cambios na nosa vida, pero ora a parte, pois, o noso entorno familiar, aí unha pequeniña parte, pois, nos fai tomar outro cambio. Para poder nos adaptar mellor a vida ao paciente. Que, bueno, neste momento é o que se necesita. Que é o que eu lle quero dar, mellor calidade de vida, tranquilidade e paz. Podería ser esa unha petición á sociedade de entender de outra maneira a enfermidade ou de pensar no que necesita a persoa? Que lle pedirías ti á xente cando pois cando recibe de que un amigo, un compañeiro, un familiar ten ese diagnóstico de ela? A ver, aí o que pasa que aí xa é difícil, porque, a ver, nós, a ver, estamos vivindo esta situación, pero claro, eu tampouco non podo, ou nós non podemos pretender cambiar, eu non podo pretender cambiar a esencia de outra persona. Se a outra persona decide que ten que ser así, temos que cambiarnos. É que é difícil cambiar a forma de ser de outra persona ou de pensar, porque ainda non é a forma de ser, ás veces é que é egoísmo puro, porque nós na nosa situación é cambiar unha parte por outra. A ver, é moi complicado. A ver, a nivel personal, sanitario e tal, o que lle pediría é que non pararan, que seguiran investigando, pois as persoas estas que ten máis poder e tal, pois que destinaran máis fondos ás enfermedades, porque vexo que dá a sensación que certas enfermedades que están como máis apartadas, máis excluídas, non sei se é polo motivo de oi, pois xa non ten solución e vámonos a deixar. Eu creo que non debería de ser así, porque ao mellor ves algunha enfermedade, algún diagnóstico que reciba máis axudas, que ten máis, que se ve que se involucran máis nesa enfermedade. Eu creo que deberíamos de tratar a todas por igual, porque todas as persoas realmente eu creo que merecen un trato digno, dentro da medida do que se lle pode dar, pero claro, se hai certas cousas que non se conocen, que se desconocen e tal, pois habería que afincar máis nelas, non estar sempre encima das mesmas. Eu creo que estas enfermedades que estén bastante abandonadas, bastante apartadas. Entón, os sanitarios pedirían que seguiran insistindo, luchando, porque nós pola nosa parte tamén o vimos a poñer. E despois a nivel personal, bueno, pois cada persona é o que é. Non podemos, eu non me podo dirigir á sociedade, que aínda, bueno, ao mellor tamén a sociedade non ten a suficiente información. Porque hai, a ver, eu, por exemplo, ainda ao día de hoxe non son capaz de coller, entrar e buscar, por exemplo, en internet,
a ver, isto da enfermedade. Non, prefiero desconocelo. Porque o día a día vou non vivir, vou tal, entonces, ou se teño que preguntar, pois preguntarlle físicamente a unha persona. Entonces, eu creo que estas enfermedades tamén están aí como a medias tabú, como antes o tema sexualidade, que estaba aí como a medio, que non falaba todo o mundo del. Pois estas enfermedades eu creo que é igual. Creo que é igual. E, bueno, eu, así, a persona cercana, que realmente o sabe e tal, pois, claro, dixlle, pois ten unha enfermedade degenerativa e tal, e a primeira cousa que che din, pero non será ela. Claro, así unha cousa... Eu creo que, bueno, a sociedade tamén non responde moito e tal por culpa de que, eso, de que falta información, estar machacando máis aí, para que sean un pouquiño máis conscientes do que pasa nestas persoas, tanto en ela como nas outras enfermedades degenerativas. E partindo dese descoñecemento que pode ter calquera persoa cando pasa pola situación vosa de recibir o diagnóstico, despois desa experiencia, que consello lles darías ou que crees que necesitaban saber nese momento que vos non sabíades? Que queres que che diga? Que crees que lles pode axudar? A ver, eu creo que para comprender estas cousas, bueno, todas as cousas, pero bueno, dentro do meu punto de vista e dentro da miña piel, eu creo que hai que ser personas, en primeiro lugar. Se eres persona, tes piel, tes corazón, eu creo que o entendes todo. Creo que sobran as palabras. Pois grazas aos 4 pola vosa experiencia e polo que hoxe puidemos aprender sobre ela. Grazas. Gracias a vos. A enfermidade de Parkinson é un trastorno neurodexenerativo que en España afecta maioritariamente ás persoas de idade avanzada. É a segunda enfermidade neurodexenerativa máis frecuente despois do Alzheimer, con máis de 160.000 casos diagnosticados e diagnosticándose alrededor de 10.000 novos casos anuais. Segundo a Sociedade Española de Neuroloxía, para os pacientes supón unha perda progresiva de autonomía e unha carga física, emocional e social moi significativa. É considerada o trastorno do movemento máis prevalente a nivel mundial. Caracterízase pola dexeneración das neuronas dopaminérxicas na sustancia negra do cerebro, o que provoca síntomas motores, tremores, rixidez ou lentitude de movementos e síntomas non motores, trastornos do sono, depresión ou deterioro cognitivo. Isto o que significa para os pacientes é unha perda progresiva da autonomía, dificultando actividades cotiás como camiñar, comer ou comunicarse, ten un impacto emocional e social profundo, xera dependencia, illamento e necesidade de apoio familiar e institucional, o que supón tamén un reto para o sistema sanitario, pola necesidade de recursos especializados, rehabilitación e atención integral. Para as persoas afectadas é importante coñecer a natureza da súa enfermidade. Imos saber máis do Parkinson. Damos a benvida tamén ao neurólogo da área sanitaria de Santiago de Compostela e Barbanza, Ángel Cesar, que ademais o CHUS CESUR de Cirurxía dos Trastornos do Movemento, unha unidade de referencia no Sistema Nacional de Saúde. Benvido. Gracias. Imos falar a día de hoxe empezando polo diagnóstico. Podemos mellorar o diagnóstico temperá desta doenza do Parkinson? Pois sí, deberíamos poderlo facer, e de feito estáse tratando de facer. O certo é que o diagnóstico da enfermidade de Parkinson é fundamentalmente neste momento, probablemente en pouco tempo xa non será así, pero neste momento é un diagnóstico eminentemente clínico, é dicir, non temos ningún marcador biolóxico que nos diga con suficiente precisión se o paciente ten ou non a enfermidade. Non hai ningunha proba, de ningún análise, non hai ningunha proba de imaxe que nos poida dicir con unha precisión moi alta se o paciente ten ou non ten a enfermidade. O diagnóstico faise polo que nos conta o paciente e polo que o neurólogo ou o médico que atende o paciente ve na exploración. Isto nos limita moito porque
realmente a enfermidade comeza moito antes de que aparezan os síntomas motores e non temos maneira de diagnosticalo antes de que a enfermidade xa está moi avanzada. De feito, isto é unha enfermidade degenerativa, hai unha perda de neuronas de múltiples sistemas, pero o que máis problema dá inicialmente son as neuronas dopaminérxicas. Cando a enfermidade se manifesta, hai unha perda de 2/3 aproximadamente das neuronas dopaminérxicas. Iso limita moito a hora de deseñar tratamentos porque xa hai xa esa parte do sistema nervioso está moi deteriorada, xa o sistema nervioso fixo mecanismos de compensación que é moi difícil de revertir todos eses problemas. Estáse a traballar moito na busca dun marcador biolóxico. Hoxe día, pois, estáse a traballar coa detección dunha proteína que aparece excesivamente nos cerebros destes pacientes, que se chama alfa-sinucleína. Estáse a buscar detección ou estáse a intentar detectar a alfa-sinucleína onde máis desenvolvido está no líquido cefalorraquídeo, pero o líquido cefalorraquídeo ten un problema, é unha proba cruenta, hai que facer unha punción lumbar, entón estáse a intentar a busca pois en sangue, en saliva, tamén se intenta facer un marcador cunha biopsia de pel, tamén sería cruento. Moitos destes marcadores están xa bastante avanzados. O que pasa é que aínda falta establecer o que se chaman os puntos de corte, é dicir, ata aquí é normal, a partir de aquí temos que empezarnos a preocupar. E tamén hai outro problema, é que non diferenzan ben entre a enfermidade de Parkinson e outros parkinsonismos degenerativos. Pero é probable que en 3-5 anos teñamos un marcador para diagnóstico, sobre todo para diagnóstico precoz e tamén para a evolución da enfermidade. E sobre terapias, que terapias innovadoras non farmacolóxicas se están a desenvolver actualmente en España? Bueno, non farmacolóxica hai unha que é moi sinxela, pero que polo de agora non coñecíamos os beneficios, que é o exercicio físico. O exercicio físico, cada vez hai máis indicios que mostran que pode interferir na progresión da enfermidade, porque os tratamentos que temos, o Parkinson é a única enfermidade degenerativa que ten tratamento efectivo. É un tratamento que é excelente, pero un tratamento sintomático. Incluso a cirurxía de Parkinson é un tratamento sintomático. Non interfire na progresión da enfermidade. Entón, moitas veces os pacientes, sobre todo cando empezan, hai algún tratamento, hai algo que poda facer que a enfermidade vaya máis lenta? Pois, exercicio físico, 150 minutos de exercicio aeróbico a semana, parece que poden ter unha influencia moi positiva na evolución da enfermidade. En canto a terapias non farmacolóxicas, pois estáse a traballar principalmente en dúas liñas, en mellorar a vía dopaminérxica e en buscar tratamentos que enlentezan a progresión da enfermidade. Todos os tratamentos que temos van contra a vía van a favor da vía dopaminérxica, o que tratan é de potenciar a vía dopaminérxica, que é a que falla na enfermidade de Parkinson, pero non somente falla a vía dopaminérxica, degeneran neuronas, como comentaba antes, de outros sistemas, e se solucionamos a vía dopaminérxica, solucionamos unha parte da enfermidade, pero conforme a enfermidade avanza, aparecen outros síntomas para os que non temos tratamentos. Entón, do lado da vía dopaminérxica, pois é probable en Estados Unidos xa está disponible, creo que con moi bons resultados, hai unha levodopa nova, tamén estáse a desenvolver un novo agonista dopaminérxico que parece que é tan potente como os que temos, pero sen os efectos secundarios serios que ás veces teñen este grupo de medicamentos. E en canto aos tratamentos para interferir na progresión da enfermidade, para que a enfermidade vaya máis lento, pois estánse a buscar
terapias que diminúan ese exceso de alfa-sinucleína. Non é doado, pero parece que hai un medicamento que de momento está a pasar todos os controis, está nun ensaio clínico fase 3, que é o prasinezumab, que o que fai que diminúe a transmisión desta alfa-sinucleína, porque a alfa-sinucleína non somente afecta as neuronas, senón que se transmite entre neuronas, e isto que fai é diminuir esa transmisión entre neuronas, e iso pode facer que a enfermidade vaya máis lenta. Falaba de o que pregunta o paciente, de que pode facer ou que tratamento hai para facer que o avance da enfermidade sexa máis lento. Que papel cree que xoga o dos profesionais do sistema de saúde darlle poder ao paciente cando pide información ou para coñecer a enfermidade que ten cando lle chega o diagnóstico de Parkinson? Nisto hai que ter sempre cuidado, por unha razón, non? Porque, en realidade, cando falamos de enfermidades, falamos dun construto, dunha idea, dunha referenza, pero cada paciente é distinto, non? A enfermidade en cada paciente se comporta dunha maneira distinta. É certo que hai un grupo importante que segue un patrón máis ou menos previsible de evolución, pero non sabemos cales deses pacientes van a seguir o patrón previsible ou van seguir por patróns menos previsibles, pero que tampouco son infrecuentes. Eu sempre digo que o primeiro que lles digo, isto non é unha boa noticia. Unha boa noticia, evidentemente, dicirlle a alguén que ten Parkinson, eu penso que despois José Miguel falará máis deste tema, a comunicación, a primeira vez, non é algo realmente delicado. O de dar malas novas, eu pensei que cos anos ia ser máis doado, non é. Un sempre pensa que diante ten unha persoa cunha familia, cunha profesión, con motivacións, que claro, que isto vai no condicionar, vai condicionar a vida. Eu tamén tento mostrar a parte menos negativa, non vou dicir positiva, isto non é positivo de ninguna das maneiras, non? É a parte menos negativa que é que hai tratamento e o tratamento é moi efectivo. E que o tratamento pode, estatísticamente, asegurar unha boa calidade de vida, insisto en que despois cada paciente é un mundo, non? Durante varios anos, non? Hai unha primeira fase de tratamento que é medicación, despois hai unha segunda fase de tratamento que xa pasaríamos a tratamentos de infusión, a cirurxía, pero sí que é certo que durante moito tempo os pacientes poden ter unha boa calidade de vida. Boa calidade de vida con limitacións, porque van ter síntomas que o tratamento non vai poder compensar. Entón, a información que non todos os pacientes queren a mesma información, non? O paciente ten dereito tamén a non saber. Isto aplícase máis a enfermidades máis graves, non? E ás veces o paciente non quere saber, non? Entón isto de dicir, non, o paciente ten que sabelo todo, non. O paciente ten que saber o que queira saber. E xa se encarga de mandar ao médico a información a onde quere chegar coa información. Entón, eu sempre digo iso, que agora esta é unha primeira fase vai ser boa, os tratamentos van ir ben, insisto moito no exercicio, despois hai unha segunda fase, hai unha cirurxía, isto hai que pensar a medio prazo, non inmediatamente, e despois imos vendo, porque hai pacientes que van moi ben e outros ao cabo de pouco tempo non van tan ben, e despois temos que ir adaptando a información e adaptando o tratamento. Sobre a atención multidisciplinar que precisan os pacientes de Parkinson, que retos cree que ten a sanidade? Pois moitos, porque a sanidade pública basicamente aporta o neurólogo, que é bastante, non, José Miguel, aportar o neurólogo,
pero realmente hai outras necesidades que están menos cubertas, non? Por exemplo, é moi importante a fisioterapia, non? A rehabilitación. Claro, que pasa? Que os servizos de rehabilitación na sanidade pública están moi colapsados e priorizan pacientes que teñan capacidade de recuperación, traumatismos, ictus, non? Claro, o Parkinson é unha enfermidade progresiva, entón a capacidade de recuperación non vai haber, pero sí que é certo, hai moitos estudos nese sentido que os pacientes que teñen ou que poden dispoñer de fisioterapia, de rehabilitación, van mellor, non? Está a logopedia, está a psicoterapia, todas estas necesidades están bastante ben cubertas por as asociacións. Eu tamén invito, eu sempre digo aos pacientes que vayan ás asociacións. Ás veces non queren ir porque din que ven xente que está moi mal, entón poño meu peor, vou estar así, non? Porque cada paciente é un mundo, non? E as asociacións teñen todas estas necesidades que non podemos dar na sanidade, ou non se poden dar na sanidade pública, ou non se dan na sanidade pública, en ese sentido, pois aí achan o que falta na sanidade, non? Agradecemos ao doutor César a súa aportación dende a parte asistencial, as súas achegas e a súa visión, e temos xa no aire varios temas que tratar con José Miguel Andrade, que nos acompaña hoxe. Moitas grazas por facelo. Para poñer o paciente no centro, o primeiro que temos que facer é escoitalo. Así que contenos na súa experiencia como foi ese proceso do diagnóstico. Pois a verdade é que, sendo doenzas distintas, vexome moi reflectido no que contaron os compañeiros de ela, non? Foi un diagnóstico que foi comunicado dun xeito, non sei como cualificalo, directo, moi directo. E eu quedei completamente descolocado, porque tamén como no caso do paciente dela, ia solo, nese día normalmente acompañame a miña muller, pero ese día non podía ir, e entón o neurólogo comunicoumo de xeito abrupto, digamos, non? E non souben, digamos que tardei bastante tempo en recuperarme, non? E en saber onde estaba e como actuar. Esa foi a primeira experiencia do Parkinson, que realmente non foi nada agradable. O proceso que comentábamos, porque menciona o momento da comunicación do diagnóstico, o proceso ata que punto foi longo? Vexeme moi reflectido tamén no que contou o doutor César, non? É dicir, trátase de unha doenza que comeza a manifestarse moito tempo antes do diagnóstico, o paciente non o sabe, pero ti notas que algo non funciona. Pois que estás máis cansado do normal, no meu caso, vou contar as miñas experiencias, que costaba máis traballo concentrarme, tiña dificultades moi serias a hora de escribir a man. Isto foi probablemente un dos primeiros indicios de que algo de tipo neurolóxico podía estarme sucedendo. Non estaba ben, pero claro, o problema é que non sabes, non tiña tremor, nin ningún dos síntomas que se identifican claramente como parkinsonianos, e entón empecé a ir a psicólogo, a psiquiatra, a traumatólogo, a mirar as cervicais, ata que finalmente fui ao neurólogo, e a verdade é que nun plis-plas diagnosticoume o Parkinson. E como este diagnóstico nese momento e no futuro afectou a vida social, familiar ou laboral? A ver, eu sempre digo que hai un primeiro momento de duelo que realmente mesmo chegas a ocultar a doenza. Vas comunicándolle a xente a pouquiño. Primeiro, naturalmente, a tua familia, aos seres máis queridos, a muller, aos fillos, aos pais, aos familiares directos. Logo, aos primeiros compañeiros de traballo que tes, cos que tes máis confianza. E logo, no meu caso, foi, eu sempre digo de broma, que foi unha especie de saída do armario parkinsoniana, non? Unha entrevista no xornal, no Día Mundial do Parkinson, que me fixeron, e entón, xalín a luz, como parkinsoniano. E entón, empecé a recibir chamadas e mensaxes de todo tipo. Oye, que pasa? Foi así. Entón, primeiro, informarse, porque realmente a enfermedade é complexa e, como ben decía o doutor, máis que enfermedade hai enfermos, hai doentes, non? Cada caso, por exemplo, na Asociación de Parkinson Galicia Coruña, a que vou,
e a que estou eternamente agradecido polo tratamento e polo trato que nos dan, realmente ali eu penso que non hai dous casos distintos. Non? Por exemplo, cando eu empecé a ir, coincidía con dúas persoas. Unha era unha muller de edade moi avanzada que prácticamente nin falaba nin se movía. E outro era un home de 50 anos que estaba plenamente activo. Os dous, os tres, éramos enfermos de Parkinson, pero eran tres casos completamente distintos. Falas da asociación, hai algunha recomendación que lle poidas dar a unha persoa que viva un proceso como o teu, que poida estar no teu caso de que facer ou que quererías saber nese momento e que non soubeches? A ver, sin duda, acudir á información máis fiable, é dicir, non acudir ao Dr. Google, como se comentou aquí, nin acudir a outros tipos de formatos que son realmente que poden facer máis mal que ben. Eu penso que, naturalmente, informarse con o neurólogo en primeiro lugar e logo acudir a unha asociación, porque, como digo, as asociacións prestan unha atención holística global que inclúe a fisioterapia, a logopedia, o tratamento psicolóxico, e entón, digamos que te encontras no teu medio. É certo que hai xente que rexeita ir, por o que se comentaba aquí, de que teñen medo a ver casos que non gusta ver. Pero iso é algo que hai que afrontar. Non todo o mundo é igual, e é certo que se comentou aquí tamén que non todo o mundo ten por que ser tratado ni informado do mesmo xeito. Non? Un paciente ten dereito a non ser informado máis que no xeito que el quera. Entón, pero eu insistiría a xente que fora ás asociacións porque é o lugar onde a marxe do neurólogo, claro está, onde mellor se afronta o tratamento da doenza. Se tivésemos que facer unha lista de respostas boas que obtiveches do sistema sanitario e de melloras, cousas a mellorar, que porías nas dúas partes? A ver, eu non teño queixa do tratamento que veño recibindo nin por parte da sanidade nin por parte da asociación, como digo, todo o contrario, non teño máis que agradecementos. O certo é que, por exemplo, como se comentou aquí por parte do doutor, os tratamentos farmacolóxicos funcionan. Non son máxicos porque a enfermedade non a curan, pero axudan a vivir con certa normalidade, por lo menos no meu caso, e iso é moi de agradecer. Eu penso que o maior problema desta doenza, como de todas, é a tardanza en que o neurólogo, o excesivo tempo entre que un neurólogo visita, recibe a un paciente entre unha e outra ocasión, non? A veces son esperas de 8 meses, de 9 meses, que no caso dun enfermado de Parkinson creo que son moito tempo entre visita, non? No sentido que se pudiera acurtar esa especie como de ese tempo tan excesivo entre consultas, eso sería unha medida moi importante. Falabas de tratamentos farmacolóxicos, hai algunha esperanza que teñas na investigación en avances médicos para tratar o Parkinson? Sí e non. Sí, porque sempre está un aberto a que pode aparecer a pócima máxica que axude a resolver as cousas. E non porque me parece que non me vai a dar tempo. Porque me colle xa nun momento en que, entre que se descubre o medicamento, se pasa a fase 3, fase 4, comercialización, non creo que me colla. Pero bueno, benvido sexa para os que podan aproveitarse del. Pensando nunha mensaxe para rematar para a sociedade, que mencionabas esa posta en escena pública de que se sufre Parkinson, que crees que deberías saber a cidadanía en xeral sobre a enfermidade, sobre cada paciente? Sobre todo, que non é só tremor e avellentamento súbito, que hai moitos casos e moitas circunstancias moi variables na enfermedade. E que, como se decía aquí, en moitos casos podese levar unha vida con dificultades, pero unha vida basicamente normal durante moito tempo. E iso é moi de agradecer porque hai outras enfermedades que lamentablemente e desgraciadamente non poden decir o mesmo. Non? Entón, eu ás veces hasta casi dou gracias de ter Parkinson e delante de outras enfermedades que poden ser máis dolorosas. Pois agradecemos, José Miguel, o teu testemunho hoxe. Moitas grazas aos dous por falar desta enfermidade neurodegenerativa. Gracias.